Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte galego. Sae aí e móvete. Me llamo Breogán y voy en busca de tesoros. Este fin de semana vamos a Ourense. Mis padres están muy ilusionados. Yo solo pienso en mi tesoro. Abre bien los ojos en Ourense, Breogán. Sus gentes. Descubre sus caminos. En Ourense tus manos te traerán el calor a través del agua. Déjate llevar en Ourense, Breogán. Encontraré mi tesoro. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y voy en busca de un tesoro. Descubre sus caminos. Sus pistas. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y tengo un nuevo tesoro. Ourense. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo, porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta, sen ningún xénero de dúbida. Non. Te dijeron que para calmar la sed, lo mejor era el agua. Pero nadie te habló de qué hacer con la sed de vida. Del agua que vuela con toda la calma. Agua que se escurre entre los dedos y te activa la sonrisa. El agua que sí es calma. Que te roza y se queda cerca de ti para siempre. El agua que te trae al lugar donde nace la vida buena. Lo que se calma eres tú. Ourense, el camino entre aguas.
Todos tenemos un motivo para seguir caminando. Camina, Galicia. Te dijeron que para calmar la sed, lo mejor era el agua. Pero nadie te habló de qué hacer con la sed de vida. El agua que vuela con toda la calma. El agua que se escurre entre los dedos y te activa la sonrisa. El agua que sí es calma. Benvidos de novo a esta piscina de Rosario Dueñas. Hoxe domingo 19 de marzo de 2023. Hoxe día do pai, onde felicitamos a todos os pais, a todos os xosés e a todos os que están aquí disfrutando de deporte, deixan os seus fillos na casa, e temos que felicitar tamén os novos pais da Federación de Salvamento, a Dani Vila, a Rubén, a Javi Carballo, todos estos pais que, bueno, están vivindo por primeira vez este día. Bos días, David. Bos días, que tal? Felicidades a todos os pais tamén. Vamos dar comezo a esta terceira xornada do campeonato. Os deportistas, polo que vemos por aquí, están todos bastante motivados, con ganas de comenzar. Parece que o día de onte non pasou factura. Bueno, parece que sí, que aínda que se lles ve cara de cansos a algúns, vamos a disfrutar outra vez unhas probas de salvamento hoxe na piscina de Ourense. Como sempre, agradecendo o seu traballo, o esforzo do Clube Salvour e deste Concello nesta competición, para que celebremos a competición da mellor maneira posible nunha piscina de 50. Presentamos, se queres, David, o equipo arbitral. Novamente estará Javier Magariños e Carlos Rey como xuiz adxuntos, estará como xuiz de salida Satur. Logo temos a Toña Boi e a Ana Lucía tamén como xurado principal. Esperamos novamente que fagan un traballo impecable como fixeron o día de onte, en el que disputamos as probas, David, de 200 obstáculos, 4x50 obstáculos, censo corrista, 50 remolque de maniquí, lanzamento de corda e, se non me equivoco, me queda 4x25 remolque de maniquí. 4x25 remolque de maniquí. Pois imos comenzar a xornada. A proba que vamos a ver agora, onde empezarán as participantes femininas, será 200 metros supersocorrista. Explícanos, se queres, un pouco a proba antes de vela. Empezamos xa a ver se as rapazas veñen á cámara de saída e os xuíces ocupan as súas posicións e comenzamos a xornada. Nesta proba as deportistas teñen que saltar desde o pollete e nadar 75 metros para así despois facer un remolque de 25 e despois incorporar a proba de 100 metros socorrista. Para min é unha das probas máis completas desta tempada de piscina, xa que ten un pouco todos os ámbitos: nado con aletas, utilizar o material, tamén incluso nado sin material. Xa vemos como as rapazas están acudindo á cámara de salidas, porque nuns minutos xa vai dar comezo esta segunda xornada. Sí, nesta xornada que vemos outra vez os clubes de A Estrada, clubes de Arteixo, club de Sada, o clube de Laracha, o Sal, o Sisca, o Coruña, o Umia e Vila García. Todos estos disputarán novamente esta competición, na que, bueno, hoxe a derradeira xornada que disfrutaremos pola mañán as series clasificatorias e pola tarde as finais a EVE das diferentes probas. Empezamos xa ca primeira serie. Na primeira serie, pola rúa número 3, Katia Porto Couto, do Club Natación e Salvamento A Estrada. Pola segunda,
Pola número 4, Lola Xiao Gómez López, do Club Salvamento Orteixo, e pola quinta, Noa Sande Trillo, do Club Salvamento Sada. Bueno, vemos que teñen un tempo acreditado de 3.14, 3.15. Parece, bueno, que as tres teñen uns tempos similares, polo tanto veremos o que acontece ao final. Xa están colocando o material. En breves instantes dará comezo esta proba. Unha proba moi larga, pero tamén con moito requerimento técnico. Vale, temos aí os colaboradores que tamén, os deportistas que axudan as súas compañeiras a colocar o boneco que teñen que recoller despois. Como colocar a banda co floppy, a banda do floppy coas aletas é un dilema do socorrista, é que non se descoloque hasta que volvas a chegar para collelo. E por precisión, simplemente por a veces como pasa, porque quero que este así, pues porque teño esa cousa, esa teima de que o material está así colocado. Un pouco polas dúas. Son como Rafa Nadal, non? Cas botellas de auga, pois igual, as aletas e o floppy que non se descoloquen e que todo este perfecto para facer esta proba no mellor tempo posible. Esta proba tamén é difícil para os árbitros, David? Sí, porque ten moita complexidade técnica, moitas zonas que son así potenciales, entón é un pouco máis complicado. Vai dar comezo, comenzamos esta primeira serie do 200 super socorrista absoluto feminino. Repito, a proba consiste en 75 metros, nado continuo, 25 remolque de maniquí, 50 posta de aletas e floppy, 50 nado con aletas e floppy, enganche de boneco e 50 co boneco. Unha proba moi completa. Vamos xa cos 50 primeiros metros. Vemos como Katia se adianta un pouco nestes 50 metros xa. Vemos a función principal tamén do deportista que agarra o manequí o seu compañeiro, que técnicas, que problemas, ou agarramos o boneco de calquer maneira. O colaborador ten que saber tamén como ten que agarrar o boneco, porque se, por exemplo, neste caso o boneco ten que estar co nariz pegado á parede e agarrado coas dúas mans normalmente. Se o muñeco está virado, mirando cara ao outro lado, sería xa descalificación do deportista, aínda que o deportista non cometa ninguna infracción. Vamos aí as rapazas remolcando, dúas a estilo braza invertido, outra a estilo crawl. Parece que agora os deportistas optan máis por o estilo crawl que por o estilo braza, sobre todo xa vemos, casi non vemos o estilo braza nos homes, nas mulleres parece que nos costa máis aínda remolcar ese manequí. Para min é o estilo que hai que, a estilo crawl hai que ter moita máis forza para poder remolcar, hai no que preparar moito máis. Ao final, un deportista de salvamento leva consigo a patada de braza, é como en socorrismo profesional. Un socorrista é capaz de remolcar todos os rapaces que salen daqui e, bueno, que che vou contar eu a ti, Nuria? Pois sí, mentras vemos como van co floppy, as aletas, unha proba que leva con ela un material que o que nos diferencia principalmente da natación, todo o material que utilizamos, todo completo, que son os nosos deportistas, que como vemos agora as rapazas desta serie enganchan o manequí importante, este tempo de enganche, e volven a facer 50 metros e finalizar así a proba. Vemos polo que estábamos contando antes, a igual que van moi igualadas as tres deportistas, a deportista do Club da Estrada, Katia, xunto coa do Salvar, Lola Xiao, e parece que un pouquiño máis está tamén Noa Sande do Club Sasa. Esta deportista parece que vai un pouquiño máis retrasada, van facer un tempo aproximado alrededor de 3 minutos 4 segundos aproximadamente, 3
3, 4, 5, 3, 0, 5 para a primeira clasificada, baixando a súa marca de 3, 14 a 3, 0, 5, 36. Foron unha serie para elas moi rápida, baixaron moito tempo as tres deportistas nesta primeira serie, David. Vemos os tempos acreditados na pantalla. 3.05 a primeira clasificada, 36, 3.06.30 a segunda clasificada. Agora xa están propoñendo o material, tal como explicaba David, colocan o material tal como elas o precisan, e temos aí a segunda serie en pantalla. Vamos a comezar. Na primeira rúa temos a Xiana Porto do Club Salvamento a Estrada, na segunda María García do Club Sasa, na terceira da Estrada tamén Arantxa Santas do Clube Salvamento Arteixo Antía Pose pola calle 4, Antía Francos do Clube Salvar tamén de Arteixo, e na rúa 6 Mara Puñal do Club Salvamento Acuático Laracha. Temos a baixa de Paula Amado novamente do Clube Sisca, que por diferentes motivos hoxe non pode disfrutar con nos da proba. Estas xa nos acreditan un tempo, David, de máis baixo, alrededor dos 3 minutos 0,89 segundos. Bueno, vamos ver que deparan xa estas 7 deportistas que compiten nesta proba. Temos aí a Mara colocándose xa as gafas, subindo o pollete e a piques de iniciar a proba. Momento máximo de concentración. Máxima concentración a rapazas, esperando que o xuiz de saídas, Satur, vai a dar o pitido de inicio desta proba de 200 metros socorrista. Parece que o equipo arbitral aínda non está colocado, están as rapazas relaxadas. Vemos aquí a deportista Xiana do Club Estrada baixando o pollete. Parece que houve algún problema para que teñan que baixar así de súpeto. Na rúa 3 Arantxa Santas parece que tamén entonces foi baixa, que non hai nadie pola rúa número 3. Parece que o problema é un problema de manequís. Imos outra vez a subir o pollete as deportistas dos diferentes clubes. Xiana, María, Arantxa, Antía e Mara van a disputar esta segunda serie clasificatoria do 200 metros supersocorrista absoluto femenino. Dan a salida e aí van todas as deportistas os primeiros 50 metros. Esta proba é unha das probas máis completas de augas pechadas, David. Sí, o que falábamos, é unha das probas máis completas porque require moita técnica, moita destreza, saber cando podes apurar un pouco máis, saber cando non, porque ao final falamos de que isto é unha clasificatoria, ten que ver un pouco ese estilo de nado, esa maneira de elevalo, porque ao final as probas de onte, as probas de hoxe pola mañán, chegar aos relevos de pola tarde, o que falábamos tamén onte aquí pola tarde con Rubén, se os deportistas, tes un deportista que ten de carácter máis individual, ven a facer só unha proba, ou o deportista tenas que facer todas para beneficiar ao club. Non sei ti que opinas nese aspecto, Nori. Bueno, os adestradores, cada un pensa a súa maneira. Hai distintas teorías, non, de adestradores e clubes que teñen que facer todas as probas, que teñen que especializarse. Pois aí os clubes, cada un opta pola súa filosofía de que fagan todo, como o noso comentarista Colferai, que fai todo e máis, ou, bueno, veñen e fan unha proba e xa acabou. Tamén hai que ter en conta que esta vez as mínimas xa foron moi importantes, xa que moitos deportistas con mínima B quedaron fora desta competición, porque os tempos foron bons, se cubriu o cupo de deportistas coa mínima A, e, bueno, a verdade é que, que comentábamos ayer, onte, os resultados e os tempos melloran
a grandes pasos aquí na comunidade galega, non? De ver un campeonato galego de hoxe nun campeonato de augas pechadas, tanto en homes como mulleres, mellora moito con respecto a outros anos. A evolución notase favorablemente dende hai varias tempadas onde temos máis clubs, máis deportistas e ademais máis deportistas laureados, non? Bueno, temos aquí a recollida novamente do manequí, van facer agora o enganche, primeira aparece vai a rapaza do club Sasa, María García, parece que adiantouse lixeiramente. De segunda está Xiana, vamos un tempo de 2:42 aproximadamente, a falta uns 25 metros. A corda totalmente extendida dos manequís, como podemos ver, van chegar en un tempo parece que superior á proba anterior, non? 3:08:41. É a primeira deportista do clube Sasa que chegou nesta serie pola rúa número 2. A deportista Xiana de Astrada na segunda posición cun tempo de 3 minutos 10 segundos 83 centésimas, e en terceira posición para Mara Puñal do Clube Sal con 3:12:76, como podemos ver nas pantallas. Unha serie máis, parece unha serie 2, pero foi máis lenta que a serie anterior, que a serie 1, onde, bueno, a deportista conseguiu 3:05:36. Están preparando material a serie 3 destas 6 series que consta a proba, as series clasificatorias do 200 supersocorrista absoluto. Mentras tanto, podemos recordar os nosos ointes as próximas competicións que imos ter, David, en Galicia. O domingo, o sábado pola tarde ímonos a Caldas de Reis, non? Sí, vamos a Caldas de Reis, ao Campeonato Galego Máster. Estamos aquí con uns problemas un pouco técnicos. Ímonos a Caldas de Reis a disputar o Campeonato Galego Máster, que felicitar ao Club Acuático Umia pola celebración do campeonato. Espero que todo saia ben, que vos animedes a todos os que estades escoitando este streaming a vir a vernos. A verte a ti non creo, a verte a ti non quero compitas ao salvamento xeral. Sí, os maiores teñen tamén su momento para poder competir o próximo sábado pola tarde na piscina Antía García en Caldas de Reis. Mentres, xa podemos presentar a seguinte serie 3 desta proba super socorrista absoluto femenino. Pola pista 1, Joana Fernández do Club Salvamento Arteixo. Pola pista 2, Elsa Cabezas do Club Salvamento Sada. Pola pista 3, Nicole Alvariño do Club Salvamento Arteixo. Pola pista 4, Mariña Ribadulla do Club Salvamento Coruña. Pola pista 5, Ariana García do Club Salvamento Arteixo. Pola pista 6, Irene Cabanas do Club Salvamento A Estrada. E pola pista 7, Carmen Fariña do Club Acuático Umia. Xa vemos un pouco máis de diferencia nos tempos. Estas deportistas rondan todos os 3 minutos nesta proba. É unha proba dura pola complexidade técnica, repito, e pola distancia, eses 200 metros. Vemos a deportistas como pode ser Nicole do Salvar, moitos anos no salvamento xa. Sí, facendo xa labores de adestradora, de deportista, é unha deportista completa. Deportista, colaboración. A verdade é que habemos moitos nos ámbitos do salvamento, socorrista, deportista, adestradora. Se preparar xa para a salida. Pois vamos coas 3 rapazas do Clube Sisca, 2 do Umia, unha do Vila García e 2 do Salvar, que entran ao auga. E xa comeza a proba. Dice
parece que esta serie xa leva un nado un pouco máis intenso nestes primeiros 50 metros. Nicole vai en cabeza da serie, facendo un pase dos 50 metros por 35-2. Seguida da deportista do Club Sada, Elsa Cabezas. Pois esta vista subacuática para ver a recollida do boneco xa lle podía axudar un pouco aos árbitros tamén. Si, a verdade é que as imaxes que nos están presentando son impresionantes. E bueno, decía antes, perdón, que hai 3 deportistas do Clube Salvar, unha do Clube Sasa, Clube Umia Estrada e a debutante no Clube Corsal da Coruña, Antía Ribadulla, que tamén xa pasou por outros clubes galegos. Vamos ver o que fan estas deportistas, cuns tempos acreditados de ao redor de 3 minutos 3, a ver que consiguen nesta serie. Vamos ver esa aposta de aletas en floppy. Vemos a Nicole aí na pantalla, unha aposta rápida. Vemos como tira da corda do floppy para levalo máis preto, para despois cando chegue a parede para coller o boneco que lle sea máis fácil. Como cambian os regulamentos, David, cando Carlos Rey, máis eu, Silvia, Roy, fixemos o curso de árbitro nacional alá polo 2001 a Cañiza, tiñamos, por exemplo, que ter atención en moitos aspectos. O manequí non podía meter a cara na auga, tiña que ter a nariz e a boca fora. Agora isto é moito mellor para os árbitros, xa que non teñen esas dificultades agora de descalificar en estos momentos. O manequí, sobre todo cando fan os remolques sen floppy, pode traspasar a auga sen problema ningún. Antes tiñamos moitos factores aos que atender, desde logo os xuíces tiñan un traballo moi importante. Agora todo parece que é máis doado para a competición en xeral, non? Bueno, parece que aí temos a rúa número 7 e a número 3 a número 2 van a estar aí empatadas, a ver quen toca primeiro. A da pista 7, Carmen Fariña na primeira posición con un tempo de 3.05, na segunda posición Elsa Cabezas con un tempo de 3.07 e na terceira posición Ariana García con un tempo de 3.07.80. Bueno, pois parece que segue a primeira serie entón como serie máis rápida. Bueno, perdón, estamos aí en 3.05, tanto a primeira posta da serie 3 como a serie 1 estamos en 3.05.09, 3.05.36. Como vemos aquí nas pantallas novamente os resultados e os tempos acadados por as mulleres nesta terceira serie. Imos agora xa preparadas a serie 4, que imos presentar. Na pista 1, Andrea García do Club Salvamento Vila García. Na pista 2, Lara López do Club Salvamento Sada. Na pista 3, Nerea Mayo do Club Salvamento Acuático Laracha. Na pista 4, Paula Ferradás do Club Salvamento Socorrismo Carballo. Na pista 5, Ainhoa Carracedo do Club Acuático Umia. Na pista 6, Carolina Cascón do Club Salvamento Vila García. E pola pista 8, Irene García do Club Salvamento Vila García. Pois aquí algunha xa empezamos a baixar cuns tempos acreditados de menos de 3 minutos. E imos ver nesta serie se temos ou non esas deportistas que baixan o tempo ou mantéñeno ou súbeno, depende dos nervios, do cansancio de onte, da preparación que teñan da proba, non, David? Sí, pasousenos ahora tamén comentar que houve aí unha descalificación pola pista 6. Penso que era a pista 6. Bueno, parece que a espera de confirmación do xuíz adxunto, imos ver se descalifican ou non a Mara Puñal do Clube Sal
Perdón, A Irene. Vamos ver se a descalifica ou non o equipo arbitral. E mentras xa están preparadas colocado material, as aletas. E podemos tamén decir que cada vez o material é mellor. Empezábamos con unhas aletas prácticamente de plástico, xe temos unhas aletas moito mellores, máis caras tamén, por suposto, que fai que o deporte tamén mellore, non? En que falamos, David, en que nos encontramos que en tema de aletas para os deportistas? Pois agora utilízanse as aletas de fibra, que antes era totalmente impensable que un deportista tivera as aletas de fibra. Xa en comparación de hai 10 anos, as aletas de fibra que había antes comparadas coas que se utilizan agora non teñen nada que ver. As aletas de agora están moito máis preparadas. Damos comezo a esta cuarta serie. Imos ver na pista número 2 a Lara. Imos ver tamén a Paula Ferradas do Sisca, as deportistas. Estas series xa son un pouco máis diferenciadas. Nas tres últimas series de cada grupo sempre vamos a levar a deportista da pista 4. Vai ser a que vai un pouco en cabeza de serie. Paula Ferradas leva un tempo de 2.36 con comparación coas deportistas das calles laterais que rondan os 3 minutos. Van ser series un pouco máis diferenciadas. Falábamos onte que falaba aquí con Gabriel que actúan un pouco máis de liebre aquí para o resto de deportistas. Bueno, unha deportista, Paula Ferradas, que ahora ten a primeira posición e que a verdade é unha deportista xuvenil do ano 2007 que está acadando tempos moi bons e que tamén promete ser unha deportista seleccionable tanto por parte de Galicia como probablemente en algún momento por parte da selección española. Vemos como vai colocar o material. A ver como vai esa posta de aletas e floppy. Vamos, Paula. Ainhoa Carracedo recuperando un pouco de terreno. Vamos a ver se aguantan aí o nado as dúas deportistas. Proba larga, 200 metros. Vamos a ver esa aposta de ese clicaxe do boneco. Colaboradora, Julia Grelo. Os deportistas de Plusisca, todos na grada, co bombo, animando a esa deportista. Vai estar difícil este resultado. Vamos ver estes 40 metros. Vamos as deportistas das pistas. Parece que Ainhoa empeza a tomar un pouco a dianteira nesta aposta de aletas. Si, ambas deportistas, a verdade que van a loitar aí por o mellor posto. Parece que Ainhoa Carracedo tamén unha grande. Non nos vamos despistar, Lara López, ven aquí. De primeiro, chega Lara López, chega de terceira. Cuns tempos baixaron moito eses 3.05 que tiñamos a 2.43.63 a primeira deportista que decimos do Clube Eumia, Ainhoa Carracedo. Seguida en 2.46.51 pola deportista do Clube Sisca, Paula Ferradas. Grandes tempos conseguidos polas nadadoras de esta cuarta serie. A verdade que onte podemos polo menos cantar 2 récords aquí na piscina Rosario Dueñas. Pola tarde non sabemos se os compañeros Rubén e David puideron tamén cantar algún máis, pero víronse probas moi bonitas e finais, moi igualadas e cada vez máis espectaculares neste deporte, ¿no? Bueno, xa temos aí a seguinte serie preparada. Seguinte serie 5.
Na pista número 1, Laura Touceda do Club Salvamento Vila García. Na pista 2, Laura Miras do Club Acuático Umia. Na pista 3, Paula Fariña do Club Acuático Umia. Na pista 4, Alba Gómez do Club Salvamento Arteixo. Na pista 5, Noelia Loureiro do Club Salvamento Acuático Laracha. Na pista 6, Lucía Añón do Club Salvamento Acuático Laracha. Na pista 7, Lucía Barcia do Club Salvamento Arteixo. E na pista 8, Irene Ribadulla do Club Salvamento Coruña. Bueno, podemos decir que aínda se ostenta o récord galego Noelia Loureiro nesta proba de 200 metros super socorrista conseguido en Torrevieja no ano 2019 cun tempo de 2:35.62 na categoría Junior. Mentres que en absoluto Antía García tamén mantén ese récord conseguido en Castellón cun tempo de 2:28.50. A verdade é que a melloría dos tempos David é impresionante e estas aproximadas temos tempos acreditados de 2:33, 2:40, 2:57. Vamos ver o que pode sair nesta competición. Unha grande tamén, tanto Noelia como Alba, as dúas pertencentes á sección galega de salvamento, que van a disputar esta serie número 5 da proba 200 super socorrista. Xa están na auga as deportistas. Alba do Clube Salvar parece que adiántase lixeiramente. Casi non nos dá tempo collela na cámara. Chega de primeira nesta primeira posta cun tempo de 29 segundos aproximado. Xa volven outra vez a coller o seu material. Vamos a ver ese revolque de maniquí, se as deportistas podenlle facer frente a Alba. Hai que comentar que desde aquí tamén o vemos moi fácil e moi rápido, pero o boneco está a 3 metros. Sí, hai que estar aí. Hai que levar o manequí co que pesa, remolcalos. Vemos a Alba remolcar a Kroll, como dicías ti antes, que chega aí de primeira pola pista número 4 a coller as aletas, o floppy. Pase de 1:16. Primeiro 100. Vemos xa a Noelia. Vemos tamén a Paula Fariña do Club Umia e vemos a ventaxe que está sacando polo de agora a deportista Alba Gómez, a Noelia, que sigue de segunda disputando esta proba de 200 metros socorrista categoría femenina absoluta. Vamos a ver ese clicaxe. Vamos, Noelia. Noelia seguro que a disputar aí a esta serie, estos 50 metros finais, vai intentar conseguir polo menos chegar o antes posible para clasificarse na serie A, supoñemos que na serie da tarde, non? Na final da tarde. Chega sen dificultade Alba Gómez do Club Salvar cun tempo de 2:32.98, seguida de Noelia, que aínda vai a poñer a man agora na parede con un tempo de 2:42.31. E a continuación o resto de deportista do Club Umia 2:49.66. Paula, e agora xa empezan a chegar o resto das deportistas cun tempo de 2:52.64. Unha diferencia entre estas deportistas tanto Alba como Noelia e despois Paula importante, unha diferencia importante co resto de competidoras nesta serie.
E bueno, imos xa comentar a última das rapazas, a serie número 6, que se vai celebrar agora pola mañán, do 200 metros super socorrista femeninos. Vamos aí dar as grazas tamén aos colaboradores que nos colocan os muñecos de cada vez que van a prova. E vamos pasar esta última serie do 200 super socorrista. Pola pista 1, Carolina Baliño, do Club Natación e Salvamento Estrada. Pola pista 2, Ana Val, do Club Acuático Umia. Pola pista 3, Andrea Goimil, do Club Salvamento e Socorrismo Carballo. Pola pista 5, Lidia Aboi, do Club Acuático Umia. Pola pista 6, Carla Padín Regueira, do Club Salvamento e Socorrismo Carballo. Pola pista 7, Aroa Suárez, do Club Salvamento Vila García. E pola pista número 8, Sara García, do Club Salvamento e Socorrismo Carballo. Bueno, unha mágoa outra vez, David, non poder contar hoxe aquí con Antía García. A verdade é que foi moi bonito o xesto que fixeron onte as deportistas Lara, Noelia e Eva, facendo a de Antía cando foron recoller a súa medalla ao podium. Unha vez máis podemos destacar o compañerismo, o traballo e a amistade neste deporte onde non hai enemistades claras. Imos ver agora como chegan as deportistas nos primeiros 50 metros, o tempo que van facer aproximado un 30 segundos. Imos agora a ver como recollen o manequí as deportistas que encabezan o Club Sisca, Club Eumia, a Estrada, Vila García. E a Lidia Boi, que é unha deportista juvenil, onte batendo o récord de censo corrista por 3 segundos. Aí a temos a acreditación de un dos mellores tempos do 200 super socorrista absoluto. A ver ese remolque, moi igualadas as deportistas tanto do Umia como do Sisca. Esa aposta de aletas e floppy. Vamos Andrea, vamos Lidia, vamos Carla, vamos Sara. Lidia Boi, recordamos que aínda compite en categoría juvenil, está aquí disputando e ademais facendo uns tempazos coa categoría absoluta. A verdade é que esta deportista do Club Umia promete darnos moitas alegrías ao salvamento galego. Temos aí a Ana Val facendo un estilo diferente de nado con aletas, nado a espalda. Parece ser que lle foi moi ben ese nado. A ver, a recollida de boneco. Vemos as dúas deportistas do Umia, tanto a Naval como Lidia Boi, como enganchan o boneco o manequí e saen outra vez para finalizar esta proba. Vemos que a igualdade é importante, as dúas deportistas, que como dixemos onte, a veces estas nas series clasificatorias parece que deixan un pouquiño das súas forzas para a tarde para disputar a medalla. Agora xa cos tempos que teñen estas deportistas, que van a cadar un tempo de 2:42:51 para Ana Val, 2:45:84 para Lidia Boi e posteriormente a deportista do Club Sisca con 2:48:70. A verdade é que uns tempos moi bons. Andrea na pista 3 con 2:48:70. E rematamos así as series femininas destes 200 super socorrista e vamos agora cos rapaces que xa están na cámara de saída para disputar a súa proba, estas series clasificatorias para acadar os postos na final A e final B que veremos hoxe pola tarde. Bueno, mentre se preparan, David, vamos a seguir comentando donde poden acudir a seguir vendo o salvamento nestos seguintes días. Falábamos antes que íamos a Caldas o sábado próximo
a disputar o campeonato de Galego Máster. Despois volvemos aquí á piscina de Rosario Dueñas o día 2 de abril a finalizar a tempada de augas pechadas coa final da Liga de Clubes. É un método este ano, un método de competición diferente con divisións, finais de Liga de Clubes que, bueno, estamos experimentando dende a Federación, dende a Dirección Deportiva para ver como funcionan pois este tipo de xornadas, se mellor ou peor para o deporte, imos vendo que é o mellor sempre para a evolución deste deporte, para a competición e, polo tanto, para que estos deportistas acaden mínimas. E tamén hai que temos en conta, sobre todo, nas categorías inferiores, que temos a promoción deportiva, a consecución de nenos, non? Cada día onte falábamos de que superábamos as 1.200 licencias, algo histórico na Federación de Salvamento, 1.200 licencias a nivel deportivo, xa nos fa unha federación forte e unha federación importante no salvamento nacional, no panorama nacional. Como dixemos, somos a federación con máis licencias deportivas e, bueno, xa empezamos, presentamos os primeiros rapaces que se tiran a auga. Xa, David. Pola pista número 1, Arturo Ande do Club Salvamento Vilagarcía. Pola 2, Hugo González do Vilagarcía. Pola 3, Fabián Varela do Sisca. Pola 4, Miguel Sánchez do Club Umia. Pola 5, Javier Agrelo do Sisca. Pola 6, Asier Ramos do Umia. Pola 7, Froilán Pensado do Sal. E pola 8, Martín Viña do Salvar. Tempos acreditados entre 2.43.09 e 2.50 os tempos que teñen estos rapaces, que é probable que se baixen nesta piscina de 50 metros, nesta piscina de Ourense Rosario Dueñas, onde volvemos a disputar un campeonato galego. Son moitos anos xa podendo disfrutar este deporte nunha piscina destas características. Podemos falar dunha das mellores piscinas de toda Galicia que nos acolle esta fin de semana para a competición. Xa vemos os rapaces a igualdade neste remolque de maniquí. Van chegar prácticamente moi igualados a recoller o material, as aletas, o floppy, que, como decía antes David, este deporte o noso diferencianos da natación en todo o material, a técnica que utilizan. Bueno, podemos falar de deportes totalmente diferentes, ainda que sean no medio acuático, non? Sí, estou de acordo. Ao final, este deporte, remolcar un boneco non ten nada de transferencia ao que serían os estilos de natación, o, por así decirlo, un pouco abrazo, porque podemos utilizar o mismo estilo, pero a técnica é totalmente diferente. Bueno, seguimos vendo a igualdade nos tres primeiros deportistas, Sisca, Umia e Vilagarcía, que van xa a recoller o maniquí apoiado na parede e xa sae o deportista do Clube Umia, Miguel Asier, neste caso na pista número 6. Os deportistas animando pola banda da piscina tamén os seus compañeiros. Pois chega Asier de primeiro, vai Fabián Varela de segundo, chega Asier cun tempo de 2.41.65, menos tempo como preveíamos do que estaba acreditado por Asier, que tiña acreditado 2.45.31 centésimas. Grande proba a que fixo agora o deportista. E xa temos os resultados, os tempos reflexados na pantalla. E mentres tanto, se quere, xa imos presentando a serie 2, que xa están colocando minuciosamente o floppy, as aletas. Vemos como colocan a banda do floppy por debaixo das aletas.
esta técnica toda é moi precisa, non, para coller o material. Sí, precisa e minuciosa son as dúas palabras. Vale, pasamos á serie número 2. Temos pola pista 1 a Alejandro Avalo do Club Salvamento Vila García, a Rubén Vidal do Club Salvamento Arteixo, a Daniel Fernández do Umia, a Hugo Loureiro do Umia, a David Fraga do Sal, a Luís Negreira do Sal, a Abel González do Club Acuático Umia, e pola pista número 8 non contamos coa presencia de Gabriel Marín. Sí, unha baixa tamén de última hora, Gabriel Marín do Clube Astrada, que non pode disfrutar hoxe esta proba de 200 supersocorrista na categoría absoluta masculina. Vemos xa os árbitros preparados, o noso veterano Carlos Rey vai dar xa o visto bo para que suban os socorristas xunto con Javicho, e agora dará a saída Satur Couñago nesta segunda serie. Xa vemos como se colocan os deportistas no pollete. E xa empeza a proba. Imos ver estos primeiros 50 metros. Vemos a igualdade polo de agora nestos deportistas. Primeiras 50 metros xa superados polos deportistas todos, e agora imos recoller o manequí que está na metade da piscina para remolcalo ata o final. O deportista do Club Laracha parece que toma lixeira ventaxe. Se non me equivoco, David Fraga, non? O deportista da pista número 5, que, como estamos dicindo, logra lixeira ventaxa. E, bueno, volvemos outra vez, non? Enta que sean os rapaces a ver remolques a estilo crawl e remolques a espalda, non? Vamos, imos ver, xa colleu David o material, aletas e o floppy. Xa recorres 25 primeiros metros da piscina con unha ventaxe notable. Moi bo remolque, moi boa posta de aletas e floppy. Vamos a ver ese clicaxe agora. Tempo acreditado de 2:37:31. Vamos a ver se pode baixar ese tempo. Vai ser un pouco difícil, pero a ver que sucede. Isto non sabemos hasta que tocan, Nuria. Sí, a verdade é que lle está costando un pouco enganchar, xa enganchou o floppy, xa empeza ese remolque final cas aletas. Parece, bueno, para conseguir a primeira posición que non vai ter ningún problema o deportista do Clube Sal. Posteriormente, por detrás veñen os 3 deportistas do Clube Acuático Umia. Daniel, Hugo e Abel están aí, xa chegou, como vemos, o deportista do deportista do Club Sal, 2:24:64 para unha clasificatoria que tiña acreditado un tempo de 2:37. Baixou 13 segundos en segunda posición. Deportista do Club Acuático Umia, Hugo Loureiro, con un tempo de 2:39:35 en terceira posición. Deportista tamén do Club Acuático Umia, Abel González, con un tempo de 2:41:07. A verdade é que un tempo importante o que fixo o deportista do Clube Sal, David, de cara ás clasificacións das finais que imos celebrar pola tarde nesta piscina Rosario Dueñas para finalizar este campeonato galego. Imos agora coa seguinte serie, a serie número 3, onde temos a grandes deportistas e grande ausencia, David, de Ángel Fraga. Ángel Fraga, que por motivos personais non puido estar hoxe aquí, que estaría na pista número 1. Na pista número 2, Javier Mallo, do Club A Estrada. Na 3, Hugo Martínez, do Club Sisca.
Na 4, Noel Quiroga do Club Salvamento Ourense, gran deportista Noel. Na pista número 5, Gabriel Rodríguez Colferai do Sisca. Na 6, Manuel Vilar do Club Acuático Umia. Na pista número 7, Roy Naranjo, que non puido acudir tampouco do Salvour. E Anxo Tourís na pista número 8 do Club Salvamento Vilagarcía. Bueno, aquí podemos destacar nesta proba a diferentes deportistas. Podemos destacar a Gabriel, xa falamos del, falamos con el, pero tamén o grande deportista desta casa, do Clube Salvour, a Noel Quiroga, e tamén podemos falar de Anxo, un deportista que na tempada pasada competiu ca selección galega cadete, e que un deportista pois do ano 2008 está competindo con xente de renome, non? Como Gabriel, como Noel. A verdade que tamén unha promesa deste salvamento, un neno que pois tamén lle encanta este deporte, que vivimos con el experiencias na Coruña neste campeonato de España de autonomías, e que ademais David, cando fomos recoñecidos por parte da Xunta de Galicia polo secretario xeral para o deporte, Anxo lle dixo ali que ia ser o próximo presidente nacional, por iso Lete Lasa lle dixo que esperaba velo ali, que se acordase del, non? E que se acorde de todos nós cando sea presidente nacional Anxo do Clube Vilagarcía. A verdade é que un rapaz encantador, que, bueno, xa vemos que lle gusta moito o deporte, que vai ser unha promesa. Esperemos que ademais de prometer ser presidente, pois tamén que sexa un grande deportista, que xa o era agora, non? Vale, parece que debe haber aí un problema, están aí intentando colocar o material e xa suben os deportistas da pista 3, da pista 5, 6 e 8 que van disputar esta proba. Parece que hai bastantes baixas, David. Sí, vamos ter esa serie con 4 deportistas. Ao final, 2 días de campeonato, moita carga, deportistas, centrámonos máis unhas probas que noutras. Hai que saber facer un pouco a distinción e intentar romper todas as probas que poidamos. Bueno, pois Hugo, Gabriel, Anxo, Manuel, bueno, pois son os 4 que van disputar a proba, que damos sin representación do Club Salvour e sin representación tamén do Club Corsal por parte de Ángel Fraga Regueiro. Imos xa os primeiros 50 metros, igualdade, tanteando, e como dixemos antes, o deportista máis pequeno, Anxo, sigue aí na igualdade co resto dos participantes da proba. Parece que Hugo toma lixeira ventaxe para ir a recoller as súas aletas, o seu floppy, e vemos que van a facer un bo tempo nesta primeira 100 metros de esta serie. A ver, Hugo, esa aposta de aletas e floppy. Complícaselle un pouco aí esa aposta. Vale, salida. Gabriel facendo subacuático a espalda. Decántase polo nado moi parecido de Ana Val do Club Acuático Umia. Vamos aí ver se Gabriel adianta aí a Hugo. Vamos ver esa aposta de clicaxe do boneco. Chegan similares, parece que lixeiramente algo Hugo, pero ahora fan o enganche. Por último xa temos o remolque que van a estar aí Gabriel e Hugo do Clube Sisca na primeira e na segunda posición, se non o remedian o deportista. Aí o campeón Gabriel, campeón do 100 socorrista, cabeza de serie do 200 super socorrista, nadador de 5 das 6 probas, nadador de todos os relevos. Bueno, un tempo acreditado de 2.25 e fai 2.29.53 o tempo de Gabriel, seguido de Hugo 2.32.24. Na pista número 3 o tempo de 2.36.26
E por último, Anxo 2:39:65. Manuel do Club Umia en terceira posición, esa rúa número 6. Unha mágoa ver, pois unha serie que contábamos con 8 deportistas, pois que teña estas baixas de última hora, que motivos persoais, saúde, afán que ao final disputen solamente estos 4 deportistas a serie 3 na proba de 200 metros super socorrista que estamos a celebrar nesta xornada matinal do 19 de marzo aquí na piscina de Rosario Dueñas en Ourense. Imos agora xa a ver outros grandes nesta serie 4, David. Pola pista 1 temos a Pablo Amado do Club Salvamento Acuático Laracha. Pola pista 2 a Daniel Andújar do Club Acuático Umia. Pola pista 3 Alejandro Chacón do Club Salvamento Arteixo. Pola pista 4 Alejandro Piso do Club Acuático Umia. Pola pista 5 Anxo López do Club Acuático Laracha. Pola pista 6 Álvaro Hidalgo do Club Salvamento Acuático Laracha. Pola pista 7 Martín Tenorio do Club Acuático Umia. E pola 8 Javier Balsa do Club Salvamento Arteixo. Xa están os deportistas na saída. Xa pitou Satur. Con este crono electrónico comeza esta proba que tamén podemos destacar grandes nomes como Alejandro Piso, Alejandro Chacón, Anxo López do Club Salvar, Javier Balsa Piso, outro mítico Martín Tenorio que leva moitos anos en salvamento, Daniel Andújar do Club Umia e Pablo Amado tamén do Club Salvamento Laracha. Grandes momentos vividos co deportista Martín Tenorio, membro da selección galega en diferentes campeonatos autonómicos, tanto de piscina como de praia, disputando as probas cos mellores de Galicia en diferentes anos. Vimos agora a recollida do manequí e a igualdade tamén está nesta proba. Estos deportistas, imos ver que acontece ao finalizar estos primeiros 100 metros. Parece que Alex Piso está aí, vai tocar de primeiro, vai recoller o material. Vamos ver esa aposta de aletas e floppy polos deportistas. Sale Martín, sale Alejandro Piso. Vamos estar aí disputado polos dos deportistas do Umia que van en cabeza ahora mesmo. Ven aquí tamén na pista número 1 Pablo Amado, pero colle certa ventaxe, non, Alex Piso, vamos Alex a ver Piso, ese Anxo, plicaxe do boneco. outro Anxo López, o membro da selección galega que foi a Castellón no Campeonato de España de Comunidades. Está disputando aí Anxo este primer posto con Alex Piso, aínda que temos unha lixeira vantaxe ou unha boa vantaxe por parte do deportista do Club Umia. Primeira posición clara para Alejandro Piso do Club Acuático Umia con un tempo de 2:24:39. 2:24:39, toca Anxo agora 2:28:31 en tercer posto para Pablo Amado con 2:30:22 pola pista número 6 tamén do Clube Sal Álvaro Hidalgo con 2:30:22 na pista 6 na pista 6 2:32:00. Vemos os 4 primeiros clasificados. Primeiro, como xa dixemos, Alex Piso, seguido de 3 deportistas do Clube Sal. Fixeron esta serie clasificatoria para disputar as finais da tarde, que celebraremos aquí un pouco máis tarde que o día de onte. Aproximadamente comezaremos ás 5:30 da tarde e viviremos unha xornada tamén importante no salvamento galego en augas pechadas. Imos agora a última serie, David, de rapaces que van disputar
estes 200 metros supersocorrista. Na pista número 1, Xoel Teijeiro do Club Acuático Umia. Na pista 2, Iago Pérez do Club Salvamento Sada. Na pista 3, Constantino Carballeda do Club A Estrada. Na 4, Daniel Vicente do Vila García. Na 5, Pedro Costa do Vila García. Na 6, Joaquín Mouro do Sisca. Na 7, Iago Vicente do Club Vila García. E na 8, Miguel Fariña do Club Acuático Umia. Miguel Fariña, deportista moi completo, tanto na temporada de piscina como de praia. A verdade é que unha familia ligada aos Fariña do Umia, ligada ao salvamento desde fai moitos anos. O seu pai, Manolo, moi ligado na directiva, moitos anos traballando na directiva deste clube. O seu irmán tamén estivo connosco neste deporte, e Miguel, que no ano 99 pois tamén leva moitos anos competindo, como decías ti, un deportista moi completo. Imos ver a Pedro Costa, o deportista que xa nos fixo vibrar fai uns días, un deportista tamén moi completo, moi forte. Vamos ver como está o Joaquín Mouro Periscal, que son grandes deportistas, e Daniel Vicente, que acredita o mellor tempo con 2:18:79. A verdade é que o Club Vila García está facendo un gran traballo. Os dous irmáns aquí, Iago, Dani e Pedro Costa, que seguro que fan unha grande proba. Imos ver a saída tamén. Un pouco axustada por o deportista da pista número 5, Pedro Costa. Bueno, eso son cousas que nos dirán os árbitros, os xuíces, que valoran estas cousas, estes axustes, non? E ben, xa temos aí os primeiros 50 metros que van facer os deportistas. Pedro Costa lixeiramente adelantado. Ver esa recollida nos 75 metros. Pedro, Daniel, recolle primeiro. Veña Daniel e Pedro aí. Tamén temos na pista número 1 a Xoel do Umia. Están aí todos bastante igualados, e vai ser agora tamén importante esta posta de material de cara a consecución dos tempos. Importante, non? Conseguir poñer o material o máis rápido posible, e que quede ben posto, non? Por isto esta colocación tan minuciosa e tan peculiar. Van aí xa os deportistas do Vila García, Dani Vicente, Pedro Costa, Joaquín Mouro. Joaquín Mouro no día de onte baixa o seu tempo do censo corrista, 57 tamén, moi bo tempo por parte do deportista. Pero temos aquí a dous grandes tamén do Vila García encabezando a serie. Vamos a ver ese clicaxe. Temos moi bo aí clicaxe por parte de Vicente. Moi grande. Pedro, que aínda é xuvenil. Joaquín, van a estar, mentras que xa o deportista Daniel Vicente é complicado que se lle quite o primeiro posto. Joaquín e Pedro Costa estarán aí disputando o segundo. Pedro Costa, que aínda temos do ano 2007 en unha categoría inferior absoluta, nunha categoría aínda junior. Daniel Vicente fai o mellor tempo da serie con 2:26:43, seguido de Joaquín, de Pedro. Na pista número 2, o deportista do Club Sasa, Iago Pérez, e aínda está chegando Tino Carballeda do Clube A Estrada, que vimos que tuvo algunha complicación e chega nestes intres tocando a parede. Temos aí, vemos nas imaxes, a Daniel Vicente, outro deportista, pois, dende logo moi completo, cada vez facendo un mellor traballo o Clube Vila García e sacando deportistas importantes como os que estivemos nomeando nesta proba, David. Vemos os tempos en pantalla e xa preparados para a seguinte.
Descalificación ao deportista Pedro Costa. Bueno, vimos o xuiz adxunto Francisco Javier Magariños como se acercaba o deportista da pista número 5 Pedro Costa do Clube Vilagarcía para comentarlle a súa descalificación. Isto é un método non xa que utilizan os árbitros, xa no momento en que ven a descalificación clara, o xuiz adxunto achégase o deportista en cuestión para comunicarlle esta descalificación que posteriormente poderá ser reclamada polo seu entrenador, delegado polo seu clube ante o comité arbitral se o considerasen oportuno. Bueno, pois acabamos a primeira proba individual desta xornada matinal en Ourense e imos continuar posteriormente co relevo, pero imos uns intres de publicidade. Me llamo Breogán y voy en busca de tesoros. Este fin de semana vamos a Ourense. Mis padres están muy ilusionados. Yo solo pienso en mi tesoro. Abre bien los ojos en Ourense, Breogán. Sus gentes. Descubre sus caminos. En Ourense tus manos te traerán el calor a través del agua. Déjate llevar en Ourense, Breogán. Encontraré mi tesoro. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y voy en busca de un tesoro. Descubre sus caminos. Sus pistas. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y tengo un nuevo tesoro. Ourense. Te dijeron que para calmar la sed, lo mejor era el agua. Pero nadie te habló de qué hacer con la sed de vida. Del agua que vuela con toda la calma. El agua que se escurre entre los dedos y te activa la sonrisa. El agua que sí es calma. Bueno, xa estamos outra vez aquí de novo, David, para esta proba xa final, non? De relevo que vamos a facer a categoría junior na proba 4x50 relevo combinado. Nesta categoría salen pola pista 2 o Club Natación e Salvamento a Estrada, pola 3 o Club Salvamento Vila García, pola 4 o Arteixo, pola 5 o Sisca e pola 6 o Sasa. A Estrada parece que toma ventaxe e, bueno, despois falaremos un pouco desta proba onde os adestradores teñen que andar finos escollendo que deportista vai ir en cada posta. Vemos a chegada da Estrada, a do
Sisca, do Sasa, xa va na segunda posta con aletas. Vamos a ver se todos os deportistas bucean os 50 metros. Sale primeiro a deportista da Estrada pola pista 2. Deportista do Clube Sisca chega en primeira posición. Sale aí a deportista do Clube Sisca, parece que toma moita ventaxe xa a deportista nesta terceira posta, na que leva o floppy para coller a última relevista. Clube Sisca parece que se non hai un contratempos nin descalificacións, leva moita vantaxe para poder conseguir esta primeira medalla de ouro que disputamos nesta xornada matinal. Deportistas do Club Sisca, Sara García, Paula Ferradas dando todo para chegar en primeira posición neste relevo xúnior. Segunda posición temos a pelexa entre o Club Salvamento Sada e o Club A Estrada. Primeira posición polo Sisca, un tempo de 1:53.74. Segunda posición Salvamento Sada con un tempo de 2:04.56. E terceira posición pola Estrada de 2:06.10. David, a espera de confirmación oficial, parece que o Clube Sisca Junior nesta proba vai conseguir o récord galego que tiña o Clube Sasa, composto por Paula Agra, por Noa Lorenzo, Lara López, Elena Torreiro, no 2017 en Castellón. Esperemos a confirmación da dirección deportiva desta competición, Sergio Quintela e Daniel Vila, os encargados de organización e da posta en marcha de todo este campeonato galego de salvamento en augas pechadas, categoría junior e absoluto. Imos ver se nos dan a confirmación por parte da dirección técnica. Mentres tanto, xa empezamos a presentar os rapaces que van na seguinte serie, na final, non? Desta proba de relevo junior masculino. 4x50 relevo combinado junior masculino. Pola pista número 2 temos ao Club Salvamento Acuático Laracha. Pola pista 3, Club Acuático Umia. Pola pista 4, Club Salvamento e Socorrismo Carballo. Pola 5, Club Salvamento Arteixo. Pola 6, Club Salvamento Vila García. E pola 7, Club Natación e Salvamento A Estrada. Temos os primeiros deportistas preparados. Primeiro deportista, primeira posta, 50 metros nado libre. Os outros deportistas tamén preparados do outro lado para saltar coas aletas. Pois xa está na auga, primeira posta, dos deportistas. Adiántase o Club Acuático Umia. Parece que cobra lixeira ventaxe este Clube Umia, que compite pola pista número 3, seguidos do Club Sisca, Club Sal, Club Salvar, Club Vila García e Clube Estrada. Gabriel Rodríguez recortando metros hora no buceo ao Club Umia. Vamos a ver que pasa neste buceo, nesta salida. Chegada por parte de Gabriel en cabeza, recortou uns 3 metros que sacaba o Club Acuático Umia. Vamos a ver se consiguen este Ricardo consigue manter aí esa posición. Moi disputada esta posta. Salvar Ricardo do Sisca. Temos en terceira posición esa desventaxe que colleu agora o Club Acuático Umia. Imos ver o último relevo e mentras tanto podo confirmarte, David, o récord que anunciábamos anteriormente do Clube Sisca. Enhoraboa a todas as participantes e tamén, por suposto, ao seu adestrador, o grande Diego López Rey, do que falaremos con posterioridade. Vemos o Sisca
Vemos aí que están chegando de primeiros cun gran tempo David, un 39-59 por parte destos deportistas do Clube Sisca. Segunda posición por parte do Club Salvamento Arte e a terceira posición por parte do Club da Estrada. Un tempo de 39-52, un pouco lonxe aínda de acadar estos rapaces o récord a nivel galego que xa tiña o mesmo clube, e acabamos de anunciar este novo récord galego conseguido polo Clube de Carballo na categoría Junior femenina. A continuación volveremos a ver outros deportistas para iniciar xa a proba individual, de 100 metros combinada de salvamento. Bueno, grande traballo, falábamos agora, David, grande traballo que está facendo o adestrador Diego López. Un adestrador que empezou como deportista do Clube Sal. Ainda recordamos cando tiña pelo e empezaba neste deporte, e agora posteriormente estivo pois debutou como adestrador no Clube Umia, estivo outra vez, volveu a casa a adestrar o Salvamento de Araracha, e agora tivo o gran reto de vir ao Clube Sisca. Está conseguindo, acadando grandes resultados, como xa fixo con Antía García cando foi campeona do mundo, grandes resultados que conseguiu con Noelia, e agora cos deportistas do Club Sisca. Estuvimos falando de Gabriel, de Joaquín, todos estos deportistas tamén que veñen por detrás, David tocándolle os talóns, non? Os deportistas junior e absolutos. Algún cadete poderemos ver seguro xe na piscina, vemos xuvenis que están aquí tamén neste campeonato junior e absoluto, disputando cos mellores, non quedándose atrás, non? Con esta xente, con estos deportistas, así que temos unha promesa, unha canteira boa, non? Vemos a Anxo, vamos a ver a Juan Martín do Clube Sal, vemos a Anxo López, estamos vendo xente, deportistas juveniles e cadetes competindo cos grandes absolutos. Bueno, facemos agora de novo un descanso, unha publicidade, mentras preparamos a seguinte proba. Te dijeron que para calmar la sed, lo mejor era el agua. Pero nadie te habló de qué hacer con la sed de vida. Del agua que vuela con toda la calma. Agua que se escurre entre los dedos y te activa la sonrisa. El agua que sí es calma. Que te roza y se queda cerca de ti para siempre. El agua que te trae al lugar donde nace la vida buena. Lo que se calma eres tú.
Non a violencia física nin psicolóxica. Non a violencia económica nin a sexual. Non os abusos sexuais. Non o acoso sexual. Non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente. Non o maltrato. Non o maltratador. Non o machismo. Porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta. Sen ningún xénero de dúbida. Non. Arrancamos outra vez coa proba de 100 metros combinada de salvamento categoría feminina. Xa temos a primeira serie preparada para esta salida. Parece que houve aí algún problema que o equipo arbitral decidiu que baixaran outra vez. Deben estar colocando ben os bonecos. Ben, vamos comentar esta primeira serie. Serie número 1 na pista número 1, Arancha Santas, do Club Natación e Salvamento A Estrada. Pola pista 2, Xania Porto, do Club Natación e Salvamento A Estrada. Pola pista número 3, Lola Gómez López, do Club Salvamento Arteixo. Pola pista número 4, Joana Fernández, do Club Salvamento Arteixo. Pola pista número 6, Mara Puñal, do Club Salvamento Acuático Laracha. Pola pista número 7, Katia Porto, do Club Natación e Salvamento A Estrada. E pola pista número 8, Antía Francos, do Club Salvamento Arteixo. Deportistas preparadas, esperando a confirmación arbitral. Vamos dar comezo a esta primeira serie. Oxalá. A proba consiste en nado de 50 metros, despois buceo de 17 metros e remolque de maniquí hasta completar os 100 metros. Esta primeira serie rolda os tempos de entre 1.41 e 1.44. Vamos a ver, piscina de 50 metros, piscina fonda, piscina complicada. Deportistas bastante igualadas, as deportistas do Clube A Estrada. Nesta proba sempre intentamos que eses primeiros 50 metros, un nado un pouco máis tranquilo, concienciado, confiado por parte do deportista, da deportista, para poder así ser capaz de bucear os 17 metros. Vamos ver esa recollida, xa empezamos a botar o aire. Deportista da rúa número 6, Mara Puñal, con ese remolque a crawl. O resto das deportistas a arrastre. Vamos a ver. Un tempo aproximado de un 38, un 40. Bastante igualadas as deportistas, pista 2, pista 6, pista 7. Deportista da pista 2, un tempo de 1.39.92. Xania Porto, do Club A Estrada, seguida de Mara do Sal. En terceira posición pola pista 6, perdón, pola a segunda posición por parte de Katia Porto da Estrada e terceira posición por parte de Mara Puñal do Sal. Acabamos esta primeira serie con un tempo de corte de 1.39 pola parte da primeira deportista. Mentre xa vemos aí as deportistas da segunda serie, na pista número 1, Carmen Fariña, do Club Acuático Umia. Parece que a deportista da Estrada Irene Cabanas non se presentou á proba, igual que Lara Torreiro do Clube Salvamento Arteixo, Laura Touceda do Clube Vila García, xa preparada na pista 4. Na pista 5, Nicola Alvariño do Clube Salvar. Pista 6, Alexia Carvajal de Salvamento A Estrada. Irene García do Clube Vila García na pista 7. E por último, na pista número 8, María García
do Clube Salvamento Sasa. Está o equipo arbitral. Temos a Cruz Magán, profesora do último curso de xuiz territorial que se fixo en Ourense, dando indicacións a estas rapazas que están no posto de cronometradores. Mentras están aquí para dar a saída, volvemos a agradecer ao Clube Salvour pola organización, a colaboración e o traballo que fan para que se poida disputar e podamos disfrutar deste deporte nunha piscina de 50 metros que por desgracia non abundan na nosa comunidade autónoma e que estamos a celebrar novamente outro ano máis neste Día do Pai na cidade das Burgas. Imos agora o xuiz de saídas, Satur, vai dar a saída, presionar para que este crono electrónico nos diga con precisión o tempo acadado por estas deportistas. Vamos xa a finalizar os primeiros 25 metros desta proba na que as deportistas do Clube Vila García pola pista número 4 parece que cobra certa ventaxe. Imos ver o resultado e o tempo que acadan estas deportistas de cara ás finais que, como comentamos, final A e final B, que celebraremos esta tarde ao redor das 5:30 nesta piscina Rosario Dueñas de Ourense. Están xa facendo o mergullo estas deportistas, recollendo manequí e vamos nos últimos metros, David, deste remolque. Moi igualadas, Laura e Nicole. Adiantas un pouco Laura. Vamos a ver como remata isto. Vemos aí deportista do Club Umia, Carmen Fariña, tamén está aí intentando remolcar a Kroll, intentando adiantar a súas rivales. E o que che decía antes, David, a pista número 1, a deportista do Umia, o que che decía, antiguamente eso era unha descalificación como un mundo, levar o neco debaixo da persoa afogando mesmo, non? Bueno, xa vemos a chegada desta serie clasificatoria. En primeira posición temos a Laura Touceda do Club Salvamento Vila García con un tempo de 1:35:42. En segunda posición pola pista número 6 con un tempo de 1:39:02. Temos a Alesia Carvajal do Club Salvamento Estrada. En terceira posición pola pista número 5 a Nicole Alvariño con un tempo de 1:39:37. Bueno, baixamos xa 4 segundos con respecto á serie anterior. E xa volvemos para que comece a serie número 3. Tamén vemos polletes vacíos, entendemos que tamén con algunha baixa. Pola pista número 2, Lucía Añón Sánchez do Club Salvamento Acuático Laracha. Pola pista número 3, Ainhoa Carracedo do Club Acuático Umia. Pola pista número 4, Noelia Loureiro do Club Salvamento Acuático Laracha. Pola pista número 5, Andrea Goimil do Club Salvamento e Socorrismo Carballo. Pola pista número 6, Lidia Aboi do Club Acuático Umia. Pola pista número 7, Carolina Baliño do Club Salvamento a Estrada. E pola pista número 8, Laura Miras do Club Acuático Umia, que non puido asistir tampouco. Estas baixas non sabemos a que se deben, pero desvirtúan un pouco a competición, ver esas pistas vacías, estas baixas así de última hora. Podemos comentar tamén que Noelia é a que acredita o mellor tempo desta serie, un tempo de 1:20:55, e vamos ver o que nos acontece agora e o tempo que poden conseguir estas deportistas para clasificarse, puntuar, estar nas finais da tarde nesta proba. Xa deu a salida
E comeza a proba, igualadas. Cabezando Lidia Boi e Andrea Goimil, dúas deportistas, unha juvenil, unha junior, encabezando esta serie absoluta. Pase por 31 de parte de Andrea. Saber esa salida do buceo. Vamos ver, as dúas están moi igualadas. Moi boa recollida por parte das dúas deportistas. Vamos a ver agora neste remolque unha crawl, outra arrastre. Vemos pola pista número 4 Noelia tamén decántase polo arrastre. Vamos a ver. Noelia que tamén parece que recupera a posición nesta proba. A Noelia parece que xa colle un pouco de ventaxe. Andrea, as deportistas do Club Eumia en terceira e cuarta posición, e parece que a primeira en tocar vai ser Noelia Loureiro do Club Esal cun tempo de 1:24:18. Un tempo bastante inferior á serie anterior, David. Seguida de Andrea con un tempo de 1:24:92. Baixamos o tempo, non? Anterior 1:35:21 e agora, como poden ver nas súas pantallas, o tempo acadado por Noelia 1:24:18. Vamos presentar entón a serie número 4. Serie número 4. Pola pista 1, Lucía Díaz do Club Salvamento Sada. Pola pista 2, Julia Agrelo do Club Salvamento e Socorrismo Carballo. Pola pista 3, Celia Lima do Club Acuático Umia. Pola 4, Alba Gómez do Club Salvamento Arteixo. Pola 5, Paula Fariña do Club Acuático Umia. Pola 6, Lucía Barcia do Club Salvamento Arteixo. Pola pista 7, Inés Barbeito do Club Acuático Umia. E pola 8, Ariana García do Club Salvamento Arteixo. Bueno, pois podemos comentar Celia Lima, deportista anterior do Club Sapo, este ano competindo nas filas do Club Eumia. Temos a Alba novamente e a outra deportista que ven pisando moi forte pola pista número 5, Paula Fariña do Club Eumia. Están preparadas as deportistas para dar a saída. E vamos alá cos primeiros metros. Moi bo xogo acuático por parte de Alba. Saber ese pase dos 50 metros, ese pase que vai dar medo, vai dar pena. Vemos como vai en cabeza, casi quita un corpo ao resto dos deportistas, as outras bastante igualadas. Alba, deportista da selección galega, conseguiu el récord nacional con Antía, Eva, Feijó, Lara, todas as deportistas da selección galega, grandes competidoras a nivel nacional. 31 buceo en nado ondulatorio. Esa última abrazada, moi boa recollida por parte de Alba. Así en Celia, sigue tamén Paula. Celia está aí tamén, aí bastante igualada con Alba. E vamos ver esos metros finais. Se pode, quen chegará antes a picar no crono electrónico. Celia recortando metros. As dúas moi igualadas, que en David parece que Alba 1:22:74. Alba Gómez 1:22:74, seguida de Celia cun tempo de 1:25:04. Grandes tempos tamén acadados por estas deportistas desta serie número 4. E imos xa ca última serie desta proba matinal.
imos presentar Serie as número deportistas. 5, pola pista número 1, Andrea Bello do Club Salvamento Sada. Pola pista número 2, Lara López Fernández do Club Salvamento Sada. Pola pista número 3, Carolina Cascón do Club Salvamento Vila García. Pola pista número 5, Paula Ferradás do Club Salvamento e Socorrismo Carballo. Pola pista número 6, Carla Padín do Club Salvamento e Socorrismo Carballo. Pola pista número 7, Andrea García do Club Salvamento Vila García. E pola pista número 8, Nerea Mallo do Club Salvamento Acuático Laracha. Aquí temos deportistas de idades e categorías dispares. Paula, Carla do ano 2007. Temos a veterana Andrea Bello do Clube Sasa. Temos tamén a pista número 4, Valeira, de esa baixa fundamental para o Clube Umia, para o deporte galego, Antía García Silva, que esperemos o desexamos que este vendo este campeonato disfrutando do salvamento deportivo de Galicia. Vamos, Paula Ferradás, parece que está aí na primeira posición, nos primeiros metros. Seguindo a pista, Lara López, deportista que tamén realiza todas as probas. Unha grande deportista, Lara López, que vivimos fai pouco con ela un programa especial, unha homenaxe que lle fixo Alfonso Pardo na Radio Galega polos todos triunfos acadados por esta deportista de Ordes que compite nas filas do Clube Sasa. Está aí xa a disputar o primeiro posto. Lara, Paula, están aí bastante igualadas. Parece que Lara tivo que cambiar o remolque. Isto foi unha ventaxe, non, para Paula e tamén para a deportista da pista número 3, Carolina Cascón. Primeira posición por parte de Paula Ferradás do Club Sisca con un tempo de 1:23:68. Segunda posición por parte de Carolina Cascón do Club Vila García con un tempo de 1:27:58. E terceira posición deportista da rúa número 6, Carla Padín, con un tempo de 1:29:24 do Club Sisca. Damos así por finalizada esta proba na categoría feminina e vamos a dar comezo coa categoría masculina, empezando a primeira serie pola pista número 2 con Froilán Pensado García. Pista número 3, Tomás Beira do Club Salvamento Sada. Pista número 4, Iago Herbón da Estrada. Pista número 5, Asier Ramos do Club Acuático Umia. Pista número 6, Pablo Lema do Club Salvamento Arteixo. E pista número 7, Arturo Ande do Club Salvamento Vila García. Estos van ser os primeiros deportistas que compitan pola clasificación na proba 100 combinada de salvamento absoluto masculino, en na que imos disfrutar de 6 series ao longo deste tempo de competición. Serie donde predominan os deportistas júnior. Destes 7 deportistas, 4 son júnior. Vamos a ver, tempo acreditado entre 1:29 e 1:25, a ver se podemos mellorar esos tempos. Deportistas preparados. Salida desta primeira serie do 100 combinada masculino. Deportista da calle número 8 da Estrada. Temos aquí a Iago Herbón en primeira posición. Vamos a ver ese giro. Pista
4 Iago Herbón parece que colle un pouco de ventaxe e imos ver despois do buceo a recollida a importancia da recollida de cara á clasificación final. Hai boa recollida. Iago Asier estarán aí pelexando por esos primeiros postos bastante igualados. Xeralmente o que dicíamos antes, o deportista da Estrada moi lixeramente aventaxado. Vai ser unha chegada moi igualada por parte dos 5 primeiros deportistas. Parece que o deportista Froilán quedase un pouco atrás e o que ia máis Pablo Lema chega atrás. primeiro, deportista do Club Salvar, un 21.56. Vaya remolque, vaya remolque. Vaya remolque, vaya remontada que fixo este deportista, seguido por Asier do Clube Umia, un tempo de 1:23:95. Todos os deportistas, como veremos agora nas imaxes, baixaron case todos os seus tempos acreditados. Empezamos a primeira serie cun 21:56. Xa temos os preparado a segunda serie. A segunda serie aquí neste pabellón, nesta piscina Rosario Dueñas de Ourense. Pola pista número 1, Manuel Campos do Club Sisca. Pola pista número 2, Manuel Mallo do Club A Estrada. Pola 3, Rubén Vidal do Salvar. Pola pista número 4, Andrés Carballeda do Club A Estrada. Pola pista número 5, Manuel Vilar do Club Acuático Umia. Pola pista número 6, Daniel Andújar do Club Acuático Umia. Pola pista número 7, Alejandro Avalo do Club Salvamento Vila García. E pola pista número 8, Pablo Negreira do Club Salvamento Coruña. Temos os deportistas preparados esperando a confirmación do axunto para poder comenzar esta proba. Os deportistas todos bastante continuos nestes primeiros 15 metros da piscina. Segunda convocatoria a un campeonato, a unha competición por parte de Pablo Negreira, deportista do Salvamento Coruña. Segunda competición, terceira competición en Salvamento, con un deportista con gran potencial que empezou a disfrutar este ano deste deporte como levamos disfrutando moitos dos que estamos aquí durante moito tempo. Vamos a ver esta salida do buceo. Sale primeiro Pablo, vamos a ver ese remolque. Temos a Daniel tamén pola pista número 5, que empezan a adiantar pola pista número 4. Temos tamén a Andrés Carballeda da Estrada. E pola pista número 3, aí encabezando tamén, temos a Rubén Vidal do Salvar. Vamos a ver que sucede, vamos a ver ese remolque, pero parece que en cabeza vai quedar Andrés Carballeda e o Daniel do Umia. A importancia que vemos que estamos vendo David o remolque, como Pablo saía de primeiro nesos metros antes do remolque e posteriormente pois isto os nadadores lles costa un pouco máis, non? O remolque cando ves da natación, pois bueno, tes que facer adestrar tamén esta parte que é importante, que non é tan doada como parece, non? Sí, estou de acordo, ao final en natación o traballo dos estilos é moi importante, pero a hora do remolque si ten moita transferencia, pero hai que depurar sobre todo esa técnica do remolque, esa técnica das recollidas, que ao final son os aspectos fundamentales a hora de realizar estas probas, porque son probas cortas, son probas de 50, 100, como moito 200 metros que temos aquí na piscina. Nun 200 supersocorrista o aspecto técnico podenos dar a proba ou non. Pois xa temos os seguintes deportistas da serie 3 preparados para competir novamente esta proba combinada de salvamento. Pola pista número 1, Roy Lorenzo
do Club Salvamento Sada, pola pista número 2 Daniel Fernández do Club Umia, pola pista número 3 Martín Tenorio do Umia, pola pista número 5 Manuel García do Sisca, pola pista número 6 Miguel Fariña do Club Acuático Umia e pola pista número 7 Carlos Montagud do Club Acuático Umia e pola oitava temos a Anxo Tourís do Club Salvamento Vila García. Sí, novamente podemos decir que temos dúas baixas importantes na pista número 4, Ángel Fraga, e pola pista número 7, Carlos Monteagut, do Club Acuático Umia. Van competir agora os 6 deportistas que xa suben os polletes por indicacións do xuiz adxunto. En breves instantes, o xuiz de saídas dará o pitido inicial nesta proba, nesta serie número 3. Xa están os deportistas na auga e imos ver os tempos acreditados aproximadamente de 1:18, os mellores tempos 1:18, 1:18:25, 39, son os 3 mellores tempos acreditados. Clube Umia encabezando esta proba, os 3 deportistas. Vamos a completar xa os 50 metros por parte de os deportistas de Miguel, de Daniel, de Martín. Están buceando, imos ver agora a recollida e os clasificados nas distintas posicións. Saen novamente os 3 deportistas do Club de Caldas de Reis. A pista 3 Martín, vemos a Martín, vemos a Daniel, vemos a Miguel. En esta pista número 1 Arroi van chegar os 3 deportistas do Clube Umia. Parece que nos 3 primeiros postos, aí parece que o terceiro estivo un pouco máis reñido, pero os primeiros postos para os deportistas de Caldas. Moi bo tempo por parte de Martín Tenorio, baixándose o tempo casi 3 segundos e medio. O tempo feito por Martín que podemos comprobar nas pantallas, 1:16:68, e baixa de maneira importante o primeiro tempo da serie anterior, David. Sí, o primeiro tempo da serie anterior 1:19, Martín 1:16, baixando o seu tempo acreditado en 1:20:31. Vamos dar paso ahora á serie número 4. Vemos xa os deportistas que se van preparar. Parece que volvemos ter as baixas ou a baixas dos deportistas do equipo ourensán, de Noel Quiroga na pista número 2. Vemos a Gabriel xa na pista número 1 do Clube Sisca, Gabriel Rodríguez. Temos a Tino Carballeda na pista número 3 do Club Astrada. Seguimos con Ricardo Mouro Periscal do Clube Sisca, Pedro Costa do Vila García, José Moure na pista número 6, na pista 7 Hugo Martínez do Sisca e finalizando Javier Mayo da Estrada. Vemos que na pista número 6 José Moure do Clube Salvour encabeza lixeiramente. Pouco tempo lle vai quedar dese primeiro posto, que xa veñen moi fortes deportistas como Ricardo Mouro, como Tino Carballeda, e vemos esta igualdade inicial que imos ver como se completa unha vez que collan o manequí do fondo da piscina. Os deportistas siguen buceando, vemos nas pantallas como recollen pola cámara subacuática ese boneco, suben á superficie. Parece que Ricardo do Clube Sisca colle unha ventaxe dunha abrazada, pero Tino está aí tamén, ven moi forte dende atrás. Parece que o que sí se queda David e o deportista do Vila García, que compite na pista número 5, Pedro Costa. A primeira posición non hai dúbida que vai ser para Ricardo Mouro Periscal do Clube Sisca.
chega ahora Gabriel Colferai e por último do natación a estrada Javier Mallo Otero. Vemos un tempo moi baixo, non? Estamos baixando entre 3 e 4 segundos. Vemos o tempo 1:12:57 que fixo o deportista carballés. Bueno, continuamos entón ca serie número 5, penúltima serie desta proba. Deportista da pista 1 Javier Agrelo Canedo do Club Salvamento e Socorrismo Carballo. Pola pista 2 Roy Naranjo do Club Salvamento Ourense. Pola pista número 3 temos a Iago Vicente do Club Salvamento Vilagarcía. Pola pista número 4 temos a Daniel Vicente do Vilagarcía. Pola pista número 5 Alejandro Chacón do Club Salvamento Arteixo Salvar. Pola pista número 6 Anxo López do Club Salvamento Acuático Laracha. Pola pista número 7 Gabriel Marín do Club Natación e Salvamento Estrada. E pola pista número 8 Álvaro Hidalgo do Club Salvamento Acuático Laracha. Todos os deportistas preparados, esperando a confirmación do axunto, esperando a salida desta prova. Vemos no centro da imaxe aos dous irmáns Vicente Ferreira do Club Vilagarcía. Os tempos acreditados por Daniel Vicente 1:10:31. E polo de agora este deportista toma unha lixeira vantaxe no que se refire aos primeiros 50 metros. Vemos a Alejandro Chacón, o irmán de Daniel, a Iago. Vemos a Anxo do Club Laracha. Recolle o que recolleu antes Daniel Vicente na pista número 4. Vemos a Daniel, vemos a Chacón, vemos a Iago. Están os tres aí, os tres disputando ese tempo que lles leve a final de pola tarde. Un tempo similar, vai a chegar moi igualados os dous irmáns, a Alejandro Chacón. A esta serie a temos con un tempo de 1:13:00 por parte de Daniel Vicente Ferreira do Club Salvamento Vilagarcía. Temos nas imaxes a este gran deportista que conseguiu a primeira posición nesta serie. Pronto imos finalizar esta proba cos deportistas que xa están na cámara de saídas. Esta serie 6, no que temos na pista número 1 a Pedro Mesejo do Club Sisca, na pista número 2 a Pablo Amado do Club Salvamento Laracha, Xoel do Club Acuático Umia na pista 3, pola 4 irá Javier Balsa Vigo, pola pista número 5 do Club Umia Alex Piso Señorán, pola pista número 6 Martín Viña do Club Salvar, David Fraga irá na pista número 7 do Club Salvamento Laracha e pecha esta serie Samuel Hipólito do Club Salvar pola pista número 8. O mellor tempo acreditado aquí o ten tamén o laureado Javier Balsa Vigo cun tempo de 1:07:00 nesta proba. Xa están os deportistas na auga, van realizando o nado. Nestes primeiros metros a igualdade total, donde vimos ver as diferencias, David, principalmente en o remolque. Vemos a igualdade que total, Vamos vendo aí os deportistas do Club Umia mirando o da calle central. Vamos vendo como miran a Javier, como lle siguen o ritmo. Vamos ver que sucede ahora no remolque. Moitas veces a técnica de remolque vendo o contraincario. Se non sabemos onde está. Se respiramos hacia o lado da dereita non podemos ver o que nos ven pola esquerda. Se vai diante nosa, pois tampouco sabemos. Grande proba tamén a que está facendo
o deportista David Fraga do Club Laracha pola pista número 7. Ten un tempo acreditado de un 15.60. Vai haber igualdade total, outro beneficio este de crono electrónico para os árbitros, que non teñen que decidir quen chega en primeira posición dunha maneira moi taxante en un crono manual. Pista 7, primeiro clasificado. De David Fraga, segunda posición Javi Balsas e terceira posición pola pista número 5 Alejandro Piso. E volvemos baixar o tempo da serie anterior, e aquí estamos cun tempo de 1:11.33 e os demais deportistas que podemos ver en pantalla os tempos acreditados en cada unha das pistas desta proba. Mentras saen da auga estos deportistas da serie número 6 da proba combinada, imos xa a ver como as chicas van disputar o 100 metros remolque de manequí con aletas, donde teremos as 5 series e donde buscarán a clasificación para a tarde, para a final A e para a final B, que se disputará nesta piscina Rosario Dueñas a partir das 5:30. Vemos xa que teñen colocadas as aletas. David, explicamos un pouco a proba. Pois esta proba consiste en nado de 50 metros con aletas, que é o xeito máis rápido o que solen utilizar os deportistas, sole ser o buceo, e despois facendo unha recollida no fondo da piscina, no outro lateral, do boneco que está fundido, o boneco cheo de auga, que teñen que remolcar hasta chegar outra vez á posición de salida. Temos as deportistas xa preparadas, o xefe de competición comprobando máis aos árbitros, comprobando de que este todo correcto para dar esa salida. Vemos a confirmación por aí. Ana Lucía, xuiz de recorrido, di que está todo ben. E agora o xuiz axunto Carlos Rey dá o visto bo para que as rapazas suban o pollete. En breves instantes o xuiz de saída vai dar o pitido inicial. Vamos xa a comezar nesta proba. Van buceando todas as rapazas. Algunhas das deportistas decántanse polo buceo, outras polo nado. Vai ser unha proba longa, unha proba que demanda moito esos 50 primeiros metros de buceo, despois para a salida co maniquí e o remolque, unha proba moi dura. Unha proba estrela do salvamento, onde temos Santía, que hoxe, volvemos a decir, non está connosco, pero seguro que vendo este directo é seguro que, bueno, onte moi emocionada polo homenaxe, como dixemos antes, que lle fixeron as competidoras nesa entrega de medallas. Bueno, vemos que están prácticamente moi igualadas as deportistas da estrada, deportista do Clube Sasa. Primeira posición desta serie, temos pola pista número 5 a Katia Porto da Estrada, segunda posición deportista da Estrada, tamén a Arancha Santas en terceira posición con un tempo de 1:14 a deportista do Club Salvamento Sada, Enia Rumbo. Vamos dar comezo á seguinte serie, non houve ningunha descalificación. Vamos dar paso á seguinte serie. Serie número 2, pista número 1. Temos a Paula Fariña Martínez, do Club Acuático Umia. Pola pista número 2, Marta Lasarte, do Club Salvamento Sada. Pola pista número 3, Xiana López, Club Salvamento Sada.
Pola pista número 5 a Andrea Bello do Club Salvamento Sada. Pola pista número 6 a Antía Martínez do Club Salvamento Coruña. Pola pista número 7 a Irene Ferreira do Club Salvamento Arteixo. E pola pista número 8 a Xania Porto do Club Natación e Salvamento A Estrada. Temos outro xuiz, tamén os xuices comprobando que todos os manequís e todo o material está correcto para dar comezo á competición. Podemos comprobar que tamén siga habendo baixas nestas probas. Campeonato largo, campeonato duro, campeonato intenso, campeonato galego de salvamento. Onte pudimos estar con Laura Mirás, pero hoxe parece que por diferentes motivos non pode competir nesta serie número 2, nin a deportista tampouco do Clube Umia, Paula Fariña. Os árbitros xa deron o visto bo, súbense pollete e vamos a iniciar esta segunda serie de, como xa dixemos, a proba 100 metros remolque de manequí. Buceo, esas deportistas. Temos entre elas a Xiana López, deportista do 2009, aí competindo nun campeonato junior e absoluto. Ollo a pista número 6, que leva buceando os 50 metros. Sae xa co manequí a deportista do Clube Corsal, Antía Martínez. Xiana López, pista número 3, peleando coas súas aletas de plástico, as súas aletas de goma, que por ser deportista de categoría inferior non pode utilizar esas aletas de fibra. Aí peleando coas deportistas absolutas, mantendo o ritmo. Parece que desinflouse un pouco a Antía do Clube Coruña. Está pelexando aí tamén para chegar aos metros finais. Pista número 5, un tempo de 1:09:23. Andrea Bello, a veterana tamén do Clube Salvamento Sasa. Bueno, dicimos veterana, pero nacida no ano 1999, pero tamén xa leva anos tamén este deporte. E outra cousa que hai que decir que tamén é cuna do salvamento en Ourense. Gran traballo feito por este clube, presidido por José Manuel Paredes, e tamén un grande traballo que fai a súa técnica Marta Estevez na organización, adestramentos e traballo, esforzo por este deporte do salvamento. Imos agora ca serie número 3, presentando pola as pista deportistas. número 1 temos a Iria Barreiro do Club Acuático Sal. Pola pista número 2 a Amaya Vidal do Club Salvamento Sada. Pola pista número 3 a Lucía Añón do Club Salvamento Acuático Laracha. Pola pista número 4 Andrea Goimil do Club Salvamento e Socorrismo Carballo. Pola pista número 5 Lidia Boi do Club Acuático Umia. Pola pista número 6, Nerea Mayo, do Club Salvamento Acuático Laracha. Pola pista número 7, Irene Cabanas, do Club Natación e Salvamento A Estrada. E pola pista número 8, a Aroa Suárez, do Club Salvamento Vila García. Bueno, nesta serie, David, non temos ningunha baixa. E ao mellor tempo acreditado pola deportista do Clube Sisca, con 58 segundos 6 centésimas, Andrea Guimil, deportista do ano 2008, cunha grande proyección, e adestrada, como xa dixemos, por Diego López. Grande campeonato que están a facer os clubes, o Clube Sisca, conseguindo varios récords. Falábamos onte desa pelea entre os tres primeiros postos, nos que máis destacan esos clubes, donde destaca o Umia, donde destaca o Sisca. Temos aí o Salvar, esa pelea, eses tres clubes
e ven pisando forte tamén Borja Díez como adestrador do Club Salvamento Acuático Laracha. Facendo un moi bo traballo, metendo moitos deportistas nesas finales, Noelia tamén, co apoio de Noelia. Vamos ver esa recollida, quen sale primeiro, Andrea, Lidia primeiro. Vamos Lidia, deportista juvenil, vamos, futuro do salvamento. Andrea, Lidia, van a estar aí as dúas. Vamos, rapazas. Lidia. Aguanta aí, Andrea vai recortando terreno, pero non chegamos. Tempo acreditado por Lidia de 59:49, Andrea 1:01:14. Grande deportista, tamén adestrada por Joserra, outro grande adestrador do Clube Umia. Imos ver se a dirección deportiva nos lo permite comprobar se Lidia Aboi do Clube Acuático Umia bate o récord galego do 100 metros rescate de manequí con aletas na categoría xuvenil que o tiña Andrea Wimil do campeonato galego anterior celebrado nesta piscina tamén no ano 2022, e tamén o Día do Pai. Imos ver se nos lo confirman. A dirección deportiva está comprobando os resultados. Lidia, como xa dixemos, unha grande deportista do Clube Umia, grandes resultados, grande persoa, sempre cun sorriso na boca, Lidia Aboi. Vamos presentar mentras a serie número 4, pola pista número 1, Carolina Cascón do Club Salvamento Vila García, pista número 2, Sara Cortizo do Club Salvamento Sada, pola pista 3, Ana Val do Club Acuático Umia, pola 4, Noelia, a grandísima Noelia Loureiro do Sal, pola pista número 5, Inés Barbeito do Club Acuático Umia, pola pista número 6, Mariña Ribadulla do Club Salvamento Coruña, pola pista 7, Sara Vázquez do Club Salvamento Arteixo e pola 8ª, Claudia Ribeiro do Club Acuático Umia. Tremendas deportistas temos nesta serie, non? Como en todas, pero... Como en todas, xa vimos antes, a ver se nos confirma Daniel Vila si é récord galego ou non o tempo que acaba de facer a deportista do Clube Umia. E mentres tanto imos ver a serie número 4. Noelia, Inés, Ana Val, Mariña, Ribadulla. Moi boa salida de Noelia, vamos a ver ese buceo. Buceo parece que encabeza Noelia. Temos aí a Ana Val tamén, temos a deportista Inés tamén pola pista número 5, as 3. Sin embargo, pola pista número 7 tamén temos a Sara Vázquez aí aguantando. Vamos a ver esa recollida, primeira que sale, Noelia máis adiante. Vamos a ver se aguantan aí, a ver, Ana Val que está mirando, ve a Noelia. Noelia parece que cobra vantaxe ante Inés e Ana Val. Tres deportistas moi fortes, tres grandes deportistas galegas, pero parece que nesta serie clasificatoria a primeira posición vai a ocupar a deportista adestradora dos pequenos do Club Acuático Laracha. Chega Inés, chega Ana e agora, posteriormente, Carolina pola pista número 1. Chega Mariña e Sara e para finalizar Claudia e na pista número 2 Sara Cortizo do Club Sasa. Vemos nas imaxes a Inés e a Noelia comentando a proba e vemos os tempos nas pantallas conseguidos polas nosas absolutas.
van anunciando agora nesta piscina o que xa viñemos anunciando o récord conseguido polo Clube Sisca na proba de relevos de categoría Junior. Categoría Junior. Vemos xa, bueno, podemos escoitar dende aquí, dende a nosa posición, os aplausos do público que enche as gradas desta piscina nesta xornada vespertina do 19 de marzo de 2023, disfrutando deste campeonato galego. Imos agora ca seguinte serie. Serie número 5, presentámoslo rápido, última serie, pista 1, Andrea Iris, Club Salvamento Sisca, segunda pista, Sara García, Sisca, terceira, Carolina Baliño da Estrada, cuarta, Lara López do Sasa, quinta, Lucía Barcia do Club Salvar, sexta, Irene Ribadulla do Salvamento Coruña, sétima, Celia Lima e oitava, Mara Puñal do Sal. Vamos aí, vemos as deportistas. Lara López xa quitando un corpo de ventaxa. Vamos Lara, vamos Sara. Parece que Sara García vai aí aos piques con Lara. Vamos ver esa recollida rápida por parte de Lara. Lara en cabeza, seguida das outras 4 deportistas, Umia, Salvar, Estrada, Sisca, peleándose por esa segunda posición, pero decantámonos pola primeira posición indiscutible de Lara López. Bueno, pois o que dixemos antes, David, confirmamos o récord de Lidia. Primeira posición de Lara López con un tempo de 57.09. Segunda posición, un 0.2 por parte de Carolina Baliño con un tempo de un 0.2 a 84. Terceira posición con un tempo de un 0.442 da deportista Lucía Barcia do Salvar. Bueno, pois mentras chegaban as deportistas, a dirección técnica da Federación de Salvamento confirmaba ese récord juvenil desta proba 100 metros rescate de maniquí con aletas da deportista Lidia Aboi do Clube Umia. Enhoraboa para ela, para seu adestrador José Ramón Rey, gran traballo que tamén está facendo neste clube, e damos a enhoraboa ao Clube Umia por este récord galego. Comenzamos agora coa primeira serie do 100 remolque de maniquí con aletas absoluto masculino. Na serie 1, pista número 3, Tomás Beira do Club Salvamento Sada. Na pista número 4, Froilán Pensado do Club Acuático Laracha. Na pista número 5, Arturo Ande do Club Salvamento Vilagarcía. Estánse preparando os deportistas, colocando as aletas, como podedes ver ben na pantalla. Bueno, pois mentras estes deportistas se preparan, a verdade é que unha serie con tres deportistas parece como un pouco desmotivante, non? En caso de estar aí, David, que ti que compites ou que competiche, que te parece? Eu era dos que competía nesta serie, entonces no, desmotivante tampouco, porque ao final estaste peleando polos postos do campeonato galego e estás entre os 24 mellores deportistas. Sempre vai ser máis duro, porque non é o mismo competir contra 3, contra ti mismo, que contra 8, pero é unha motivación e unha desmotivación ao mesmo tempo. Pois sí, un referente, non? Bueno, pois van a empezar, van a ver, cambiamos o xuiz adxunto. Cambian de posición Carlos Rey e Francisco Javier Magariños, que xa dá o pitido para subir os polletes os 3 deportistas que citamos anteriormente para disputar estos 100 metros. Vale, aquí aletas e xa temos os deportistas na auga. Aproveitan todo o tempo que poden o buceo para poder facer despois a recollida do oneco na outra parte da piscina. Esa recollida
deportista salirá primeiro. Pista número 3, Tomás Beira sale en cabeza. Vamos a ver quen aguanta aí máis ese remolque de maniquí. Tomás en cabeza. Tomás aguanta aí, seguido por Froilán. En terceira posición Arturo. Tes unha referencia nos competidores, pero o que vai marcar a clasificación para polas tardes, para as finais, vai a ser o crono electrónico, que Tomás o vai parar en 1 minuto 3 segundos 63 centésimas. Hai un problema co crono electrónico na pista 5. Pista 5, un 3.89, hai que corrixir ese tempo. Aí está corrixido ese tempo. Pois, bueno, podemos dicir tamén que o deportista Tomás do Salvamento Sasa, que competiu pola pista número 3, tiña un tempo acreditado de 1 minuto 8 segundos 73 centésimas e o baixou a 1:03.63. Esta baixada de tempos tamén motiva os deportistas para seguir adestrando, para seguir mellorando. Unha baixada de 5 segundos é unha baixada moi importante. E agora xa temos os deportistas que van competir na serie número 2 desta proba, 100 metros, maniquí con aletas. Pola pista número 1 temos a Sier Ramos do Club Acuático Umia. Pola pista 2 Alejandro Avalo do Club Salvamento Vila García. Pola pista número 3 Fabián Varela do Sisca. Pola pista número 4 Javier Pereira do Club Natación e Salvamento Estrada. Pola pista número 5 Martín Viña do Salvar. Pola 6 Pedro Mesejo do Sisca. E pola 7 Rubén Vidal do Salvar. Moita sorte a todos. Bueno, aquí nesta proba, presentaremoslo despois, vai ser na única proba na que un deportista do ano 2009 poda competir cos maiores. O veremos despois, o entrevistaremos a Juan Martín do Club Salvamento Acuático Laracha, que xa o temos na cámara de saídas. Vimos ver esta segunda serie, o tempo que fan os deportistas galegos. Fabián Varela pola vemos pista, como recollen as imaxes. Pola pista número 3 o buceo de Fabián Varela, buceo lateral. Novidade dos deportistas hasta agora. Pero vemos que a pista número 5 Martín Viña vai en cabeza de serie. Remontando pista número 2 Alejandro Avalo, remontando aí un pouco a ver se consigue meterse nesa final. 57-91, primeira posición por parte de Martín Viña, segunda posición por parte de Xoel Teijeiro con un tempo de 1:3.14, terceira posición por parte de Fabián Varela con 1:3.80. Grande resultado que fixo este deportista, grande tempo de 57 segundos 91 centésimas. Baixando así o seu resultado en casi 5 segundos, Nuria. A verdade é que sí, como dicíamos antes, e tamén baixamos os tempos das series, o tempo anterior falábamos de 1:03.63, xa baixamos do minuto, 57 segundos 91, e o tempo conseguido polo primeiro clasificado desta segunda serie. Pasamos a serie número 3, na pista número 1, Luís Negreira do Club Salvamento Acuático Laracha. Pola pista 2, Roy Loureiro do Club Natación e Salvamento Estrada. Pola pista número 3, Daniel Andújar do Club Acuático Umia. Pola pista número 4, Xoel Teijeiro do Club Acuático Umia. Pola pista número 5, Abel González do Club Acuático Umia. Pola pista número 6, Hugo Martínez do Sisca. Pola pista número 7, Jorge Vilariño do Sisca. E pola pista número 8, Miguel Sánchez do Club Acuático Umia. Deportistas preparados, pendientes da saída. 4 deportistas do Umia,
2 do Xisca, 1 de Laracha e outro da Estrada, son os que están na auga nestes intres. Deportista Xoel Teijeiro parece que ten algún problema, quedase un pouco atrás. 2 juveniles, 4 juniors e 2 absolutos. Temos a igualdade. Temos en cabeza os deportistas das rúas 7 e 8, pista 7 e 8. Jorge Vilariño, Miguel, Xisca Umia parece que se adianta un pouco Hugo, Xisca Umia, temos aí adiantando tamén pola dúas, temos a Estrada, vamos a ver. Chegadas moi igualadas, pero chega antes Hugo e despois Miguel do Umia. Terceira posición para Abel González tamén do Umia. Nesta serie, o tempo acreditado polo primeiro, vemos aí a Hugo Martínez, que acreditou 58 segundos 56 centésimas. Vemos os tempos nas pantallas. Mentras xa están preparándose os deportistas. A serie número 4. A serie 4. Vamos a presentalos. Pola pista número 1, Iago Pérez, do Club Salvamento Sada. Pola pista número 2, Álvaro Hidalgo, do Club Salvamento Acuático Laracha. Pola pista número 3, Iago Abelenda, do Club Salvamento Coruña. Pola pista número 5, Joaquín Mouro, do Club Salvamento e Socorrismo Carballo. Pola pista número 6, Daniel Vicente, do Club Salvamento Vila García. Pola pista número 7, Roy Naranjo, do Club Salvamento Ourense. E pola pista número 8, Pedro Costa, do Club Salvamento Vila García. Bueno, aquí temos deportista da casa, Roy Naranjo. Temos novamente a Iago Abelenda, deportista do Club Corsal e adestrador do mesmo club, que naceu nas filas tamén do Club Xisca. E logo a Joaquín Mouro, que acredita o mellor tempo despois do ausente Ángel Fraga, tamén do Clube Salvamento Coruña. Deportistas, os polletes. Vemos como se preparan. Salida desta serie número 4, deportistas. Boa frecuencia no buceo por parte de Iago Abelenda do Corsal. Pero a dianteira levanas os deportistas do Xisca e do Sal. Vamos a ver quen sale primeiro neste buceo. Vamos adiante, Joaquín vai encabezando esta serie con un moi bo remolque. Como está mellorando Joaquín, que tempada está facendo. E vemos tamén o deportista da pista número 2 do Clube Laracha, como tamén adianta e vai chegar na segunda posición. Primeiro Joaquín, segundo Álvaro do Sal e terceira posición para o deportista da rúa número 6, como non, Daniel Vicente do Club Salvamento Vila García. Tempazo de Joaquín. Gabriel, non te relajes, Gabriel, que che van comendo os pés. Gabriel, avísate dende aquí. David, que teñas ollo a este compañeiro de equipo, a Joaquín Mouro Periscal, porque fixe un tempo de 53 segundos 22 centésimas e tamén mellorando os tempos das series anteriores de 57.91 a 53.27. Imos agora a presentar a seguinte serie, a presentar
o máis xove do campeonato do Club Salvamento Laracha da selección galega, Juan Martín Rodríguez Lafuente, un deportista, unha promesa, selección galega 2022, Juan Martín, cun tempo acreditado de 59 segundos. Nesta proba vai disputar pola pista número 1 Manuel Vilar do Club Acuático Umia, na pista 2, na 3 para Javier Balsaca, pista número 4 Pablo Amado do Club Salvamento Acuático Laracha. O mítico Kiko Ramilo Trigo estará na pista número 5 do Salvamento a Estrada, na pista número 6 Carlos Monteagut, na 7 Manuel Mayo da Estrada e por último David Fraga na pista número 8 do Clube Sal. Xa están os deportistas no nado subacuático. Está o mítico Kiko Ramilo, tamén o vimos crecer nesta federación, adestrador da Estrada, deportista iniciado no Salvamento Acuático Laracha. Temos aí unha grande competición. José Enrique Ramilo. E agora vemos na pista número 4 a Pablo Amado, Javier Balsa pola pista número 3. Os tres van a disputar os tres primeiros postos e chega Pablo Amado un tempo de 53:76, seguido da pista número 3 Javier Balsa e posteriormente Enrique Ramilo Trigo cun tempo de 53:86. E bueno, vamos ver en breve o tempo que fixo o deportista Juan Martín, deportista máis xove que está a participar neste campeonato e quedou en quinta posición, unha grande posición para este neno aínda, e cun tempo de 58:98. Moi grande Juan Martín, con moita proxección de futuro, e seguro que co traballo del coordinado por Borja Díez e Noelia Loureiro, esperemos que chegue moi lonxe este deportista. Mentre xa temos a última serie preparada para competir. Última serie número 6, pola pista número 1 Hugo Loureiro do Club Acuático Umia, pola pista 2 Anxo López do Club Salvamento Acuático Laracha, pola pista número 3 Constantino Carballeda do Club Natación e Salvamento a Estrada, pola pista 4 Gabriel Rodríguez Colferai do Sisca, pola pista número 5 Alejandro Piso do Club Acuático Umia, pola pista número 6 temos a Martiño Merlín Mosquera do Club Acuático Umia, pola pista 7 Rodrigo Rodríguez do Club Salvamento Arteixo e pola pista número 8 a Ricardo Mouro do Sisca. Deportistas preparados, vamos a esperar a confirmación dos árbitros para a salida desta última proba. Tras a salida desta última proba, salto espectacular do deportista Gabriel co seu tempo de corte de 48:54. Adiántase un corpo ao resto dos deportistas neste buceo, pero vai seguido dos deportistas da Rúa 2, Tino, temos a Tino e temos a pista 5 a Piso, témolos aí. Vamos adiante, Gabriel vai en cabeza, separaos dun corpo do resto dos competidores. Segunda posición, pelea entre a pista, temos a Tino, pista 2, a Alex Piso, pista 5, pero cuidado que non se durman, que veñen forte. Umia, Estrada, van aí peleándose por esa segunda posición. Sal, Gabriel, tempo de 49:57. Segunda posición, Alex Piso, 54. Terceira posición por parte de
Tino Carballeda. Tino Carballeda, terceira posición. Segunda posición, Anxo López. Cuarta, perdón. Anxo López, do Clube Salvar. En breves instantes vamos intentar falar con Juan Martín da súa experiencia mantida nesta competición. O fixo un tempo realmente bo. E imos ver o que nos conta este deportista do Clube Sal. Mentre saen os competidores, a ver se podemos falar. Na prova de 200 metros super socorrista juvenil femenino acabase de bater un novo récord galego cun tempo de 2 minutos 45. Bueno, agora estábamos a escoitar a megafonía desta piscina nomeando o récord de Lidia Boi na proba de 200 metros super socorrista. Grande deportista, estivemos comentando e agora imos intentar a ver se collemos a Juan Martín e nos conta un pouco as sensacións que tivo nesta proba na que competiu na xornada matinal deste 19 de marzo aquí na piscina de Rosario Dueñas. Xa o temos aquí connosco. Hola, Juan Martín. Hola. Bueno, a ver, o máis xove, o máis pequeno de todos, como se vive unha competición con grandes deportistas que viveches nesta serie? Nada, moita satisfacción e moi agradecido con todos os compañeiros e cos entrenadores. Home, con ser adestradores é normal, con todos os deportistas, pero como te sintes sendo tan pequeno, o neno da proba? Bueno, porque a verdade non te hundiches ni nada, fuiches aí de quinto na serie. É unha motivación. Sí, moi grande. Competir cos mellores, sí. Pero ti vas a ser mellor que eles. Como ves o futuro, os obxectivos que tes? No, vexo ben. Os teus compañeiras aí poñéndote corazóns, querente moito. Eres o neno desta competición. Noraboa, Juan Martín, porque tiveche que conseguir o resultado, o tempo para poder competir nesto. Gracias a vos tamén. Gracias, enhoraboa. Gracias. Gracias a Juan Martín, como dixemos, o neno da competición, ano 2009, mentres agora facemos os relevos, imos uns intres a publicidade. Me llamo Breogán y voy en busca de tesoros. Este fin de semana vamos a Ourense. Mis padres están muy ilusionados. Yo solo pienso en mi tesoro. Abre bien los ojos en Ourense, Breogán. Sus gentes. Descubre sus caminos. Y en Ourense tus manos te traerán el calor a través del agua. Déjate llevar en Ourense, Breogán. Encontraré mi tesoro. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y voy en busca de un tesoro. Descubre sus caminos. Sus pistas. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y tengo un nuevo tesoro. Ourense. Te dijeron que para calmar la sed, lo mejor era el agua.
nadie te habló de qué hacer con la sed de vida. Del agua que vuela con toda la calma. El agua que se escurre entre los dedos y te activa la sonrisa. El agua que sí es calma. Que te roza y se queda cerca de ti para siempre. El agua que te trae al lugar donde nace la vida buena. Lo que se calma eres tú. Ourense, el camino entre aguas. Arranca o relevo mixto da categoría xuvenil deste campeonato galego absoluto e xúnior, perdón, relevo xúnior, non xuvenil. Imos ver o que fan os deportistas nesta proba mixta femenina e masculina que se vai disputar en breves instantes cando o equipo arbitral o considere. Xa temos os deportistas nunha parte e na outra da piscina. Podemos ir mentras comentando David lo que di esta proba, o que consiste esta proba que imos facer. Vemos a xente das gradas mentras estamos iniciando. Clube Umia, todos os deportistas para animar os equipos que xa están pola pista número 1. Vemos os deportistas e as deportistas do Clube Umia na pista número 2 a Estrada, terceira pista para o Vila García. O Sisca competirá na pista número 4, na 5 o Salvar, na 6 o Sasa e na 7 o Salvamento Acuático Laracha. Vai ser un grande relevo, temos deportistas, como decías ti antes, temos a Joaquín, temos a Gabriel, temos a Andrea, a Paula, polo Sisca, vemos tamén aos deportistas junior que xa se poñen no pollete. En algúns equipos, David, comezan rapazas, en outros rapaces. Decimos, se queres, un pouco en que consiste cada unha destas postas. 4 por 50, cada nadador realiza 50 metros. Primeiro deportista ou o que ten que facer vai ser nadar 50 metros a estilo libre. A segunda ou segundo vai facer 50 metros con aletas. O terceiro remolque de 50 sin aletas e o cuarto con elas. Vemos como chegan os deportistas. Clube Sasa, Clube Sisca, Estrada. A ver ese buceo. Andrea Goimil en primeira posición. Club Sisca, segunda posición. Club Sasa, Vila García, andan aí. A Estrada adianta Umia pola pista número 1. Vemos que bucean, sacan o manequí, aí va o Clube Sisca, aí sigue o Clube Umia de cerca. Imos ver o Vila García, o Estrada. Tamén pola pista 8, Laracha. O Salvar, que parece que recupera algunha posición. O Sasa.
Vemos, se non me equivoco, a Joaquín na primeira posición, pero ollo Club Eumia pola pista número 1. David, hai un empate, hai unha igualada para conseguir esta medalla de oro neste relevo junior mixto. Disputada esa medalla, sale Gabriel, ese remolque con aletas, a súa proba, remolque con aletas. Vai non ter complicado o resto dos clubes para coller a Gabriel, que adiantase de maneira importante, seguido do Clube Salvar e Eumia, que van a estar aí na segunda posición. O Eumia segunda posición, difícil de coller a Gabriel. De segundo Eumia, su Eumia e Salvar. Pista número 5, parece que o crono electrónico di que o Salvar vai ser o segundo clasificado disputando esta proba pola pista número 5. Imos ver ese grande tempo conseguido polo Clube Sisca na categoría junior masculino. A espera tamén de que a dirección deportiva nos comente se récord. Creo que sí, que podemos anunciar un novo récord do Sisca, un récord en relevos con 2.04.54. O Clube Sisca consigue un novo récord na categoría junior por este grande equipo formado por Paula, Andrea, Gabriel e Joaquín, un tempo de 2.04.54. Podemos comentar, David, que era o mismo equipo que conseguiu o anterior récord en Tenerife en maio do ano pasado. Os 4 membros do Club Sisca melloraron lixeiramente este récord, por iso puntuarán como isto nesta competición. Grande este equipo que ten o Club Sisca. Bueno, con esta proba damos xa por finalizada a xornada vespertina, a xornada matinal deste 19 de marzo na piscina Rosario Dueñas. Pola tarde, David, disfrutaremos as finais de todas as probas que vimos agora pola mañán e tamén do relevo absoluto que se disputará pola tarde. Como dixemos, a partir das 5:30 estaremos aquí convosco anunciando as medallas individuais que disputaremos pola tarde. Me llamo Breogán y voy en busca de tesoros. Este fin de semana vamos a Ourense. Mis padres están muy ilusionados. Yo solo pienso en mi tesoro. Abre bien los ojos en Ourense, Breogán. Sus gentes. Descubre sus caminos. En Ourense tus manos te traerán el calor a través del agua. Déjate llevar en Ourense, Breogán. Encontraré mi tesoro. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y voy en busca de un tesoro. Descubre sus caminos, sus pistas. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y tengo un nuevo tesoro.
Ourense. Te dijeron que para calmar la sed, lo mejor era el agua. Pero nadie te habló de qué hacer con la sed de vida. Del agua que vuela con toda la calma. El agua que se escurre entre los dedos y te activa la sonrisa. El agua que sí es calma. Que te roza y se queda cerca de ti para siempre. El agua que te trae al lugar donde nace la vida buena. Lo que se calma eres tú. Ourense, el camino entre aguas. Me llamo Breogán y voy en busca de tesoros. Este fin de semana vamos a Ourense. Mis padres están muy ilusionados. Yo solo pienso en mi tesoro. Abre bien los ojos en Ourense, Breogán. Sus gentes. Descubre sus caminos. Y en Ourense tus manos te traerán el calor a través del agua. Déjate llevar en Ourense, Breogán. Encontraré mi tesoro. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y voy en busca de un tesoro. Descubre sus caminos. Sus pistas. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y tengo un nuevo tesoro. Ourense. Te dijeron que para calmar la sed, lo mejor era el agua. Pero nadie te habló de qué hacer con la sed de vida. Del agua que vuela con toda la calma.
agua que se escurre entre los dedos y te activa la sonrisa. El agua que sí es calma. Que te roza y se queda cerca de ti para siempre. El agua que te trae al lugar donde nace la vida buena. Y lo que se calma eres tú. Ourense, el camino entre aguas. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo, porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta, sen ningún xénero de dúbida. Non. Todos tenemos un motivo para seguir caminando. Camina a Galicia. Xa estamos de volta. Vai comenzar agora a entrega de medallas. Vai comenzar agora a entrega de medallas dos relevos juniors, tanto feminino como masculino como mixto. Como ben sabedes, as finales disputaránse pola tarde, polo que as medallas individuais daránse pola tarde. Destas tres probas disputadas no día de hoxe, 200 super socorrista, 100 combinada e 100 aletas. Vamos comenzar co 4x50 metros relevo combinado junior feminino. Antes de nada, agradecer a colaboración do Club Salvor pola organización deste campeonato e polas instalacións. A piscina Rosario Dueñas, unha piscina de 50 metros, unha das poucas que hai en Galicia, unha das poucas que podemos utilizar para facer o noso deporte, variando un pouco esa piscina dos 25 aos 50 metros. Xa se están preparando as deportistas e os deportistas para este primeiro relevo 4x50 relevo combinado junior feminino. Preparación por parte dos directores deportivos, preparación por parte da presidenta da federación para a hora de dar as medallas. Todo organizado. Cámara de medallas. Vamos aí a Daniel Vila de Recarei, director deportivo. Pola tarde disputaremos as finais, tanto as finais B, a final A, das tres probas disputadas no día de hoxe nesta xornada, segunda xornada, primeira sesión.
que daremos por finalizada nuns intres. Segunda sesión que comezará un pouco máis tarde hoxe, porque temos agora ao mediodía un campeonato de waterpolo. Unha marca de 2 minutos 28 segundos e 31 centésimas por Anxo López Rey. Estábamos agora escoitando aquí o director deportivo Sergio dicindo que foi batida a marca do 200 super socorrista en 2 minutos 28 por Anxo López do Sal. Teño agora aquí ao meu carón unha voz conocida durante os streamings, xa non será a primeira vez que aparece neste streaming, a ver se o coñecedes. Por favor, fale vostede un pouco. Que tal? Bos días, como estamos? Preséntese vostede. Non sei, Javier Magariños, que foi me berra na casa. Bueno, pois aquí estamos un ano máis nesta cidade de Ourense, disfrutando dun fin de semana de salvamento e socorrismo. Creo que a xornada de onte foi ben en tempo. Creo que esta xornada, polo menos nesta mañán, se cumpliron os prognósticos. E bueno, aquí están os resultados que vamos ver a continuación nesta entrega de medallas en categoría junior. Vemos aí como se están preparando todos os deportistas na cámara de premiación. Vemos tamén que se preparan as persoas que hoxe van a facer entrega de medallas. Comezamos ca categoría 4x50 metros relevo combinado junior femenino. Temos en terceira posición ao Club Natación e Salvamento A Estrada. E comezamos con esta entrega de medallas 4x50 relevo combinado junior femenino. En terceira posición as deportistas do Club Natación Salvamento A Estrada, Arancha Santas, Katia Porto, Xania Porto e Irene Cabanas. Segunda posición, Club Salvamento Sada, con Amaya Vidal, María García, Enia Rumbo e Noa Sande. En primeira posición e campeonas galegas desta proba, Club Salvamento Sisca con Sara García, Paula Ferradás, Andrea Goimil e Carla Padín. Noraboa a todas estas deportistas por acadar os seus postos. Exactamente, fixeron unha chea de probas durante esta mañán, pero aí as vemos no alto do podio o Club Sisca, segundas o Club Sasa e terceiras o Club Salvamento Estrada. Unha animada mañán aquí en Ourense hoxe. Mañán curta, rápida. Xa estivemos a falar de que o sistema, o arbitraxe, que foi todo moi correcto. Sí, non hubo VAR, revisión. Non houbo revisións, todo claro. Bien. Pois aquí temos ahora a entrega de medallas para 4x50 relevo combinado junior masculino. En terceira posición, Club Natación Salvamento A Estrada con Javier Mayo, Óscar Montáns, Manuel Mayo e Gabriel Marín. En segunda posición, acadou este segundo posto do podio o Club Salvamento Arteixo con Rodrigo Rodríguez, Martín Viña, Alejandro Chacón e Javier Balsa. E campeóns deste 4x50 relevo combinado junior masculino, volve a repetir o Club Sisca, composto por Joaquín Mouro, Ricardo Mouro, Gabriel Rodríguez e Hugo Martínez.
Ahí vemos cómo están entregando esas medallas. Marta Estevez, adestradora do Club Salvour. Borja do Club, presidente do Club Arteixo. Entrenador. Entrenador. E Nuria Rodríguez, presidenta da Federación de Salvamento e Socorrismo de Galicia. Todos os deportistas preparados para a foto. Sí, hai que levar as mellores galas en esta entrega de trofeos, en esta entrega de medallas, que isto queda para a posteridade, Finalizamos esta entrega de premios en la categoría 4x50 metros. E agora Relevo socorrista mixto. aí van o último relevo desta mañán. Este relevo 4x50 socorrista mixto junior, donde se compoñen de dúas deportistas femeninas e dos deportistas masculinos. Aí temos en terceira posición o Club Acuático Umia. En segunda posición foi o Club Salvamento Arteixo. Aí van os catro componentes deste equipazo, deste relevazo. En primeira posición, o campeón. Outra vez máis, aí está, mantendo hoxe a hexemonía no podio o Club Sisca, cas dúas deportistas femeninas e os dous deportistas masculinos que suben outra vez ao alto deste podium. Pola tarde vamos a ter as finais das probas da mañá, vamos a ter finais do 200 super socorrista, a final do 4x50 relevo combinado absoluto, a final do 100 combinada de salvamento, despois teremos o 100 aletas e para rematar teremos o 4x50 relevo socorrista mixto. Esta vai empezar ás 5:30, se non me equivoco, David. Ás 5, Ás 5. En principio está previsto para as 5 da tarde, un pouquiño máis tarde da hora de onte. Sí, porque vamos a ter aí unha marxe un pouco máis amplia ahora aquí a mediodía. Pero bueno, aquí estaremos para retransmitir estas últimas finais deste Campeonato Galego de Salvamento e Socorrismo en categoría junior e categoría absoluta desde esta piscina Rosario Dueñas en Ourense. Me llamo Breogán y voy en busca de tesoros. Este fin de semana vamos a Ourense. Mis padres están muy ilusionados. Yo solo pienso en mi tesoro. Abre bien los ojos en Ourense, Breogán. Sus gentes. Descubre sus caminos. Y en Ourense tus manos te traerán el calor a través del agua. Déjate llevar en Ourense, Breogán. Encontraré mi tesoro. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y voy en busca de un tesoro. Descubre sus caminos. Sus pistas. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y tengo un nuevo tesoro. Ourense.